Vale, pois vamos a empezar xa, veña, pulsa. Listo. Moi ben, vamos alá. Bos días, Alba. Oísme? Vale. Vale, vale. Andanse metendo contigo, pero ti non fagas caso. Bueno, imos alá co pleno ordinario deste mes. O punto 1 é a aprobación, se procede, da acta da sesión celebrada o 27 de xuño de 2025. Hai algunha alegación á mesma? Non. Votamos entón. Eu a favor. Rafa, faltas ti. Ángel, ti non votas. Pero tiñamos que ver aquí a votación. A ver, eu estou vendo aquí. Ali tamén se ve, ali no fondo. Deixoche compartir, César. Pero este cambios aquí, antes estaba aquí. Bueno, pero é que antes estaban as dúas, pero ahora está ali porque aquí está Alba. Bueno, votos emitidos 19, logo faltan dous. Tiene que haber uno máis, 20. Bueno, 19 Alba, 25. 19, Noelia e Alba son 21, está ben. Votos emitidos 19, máis o de Alba, perdón, votos emitidos 19 a favor, máis o de Alba, 20, apróbase por unanimidade. Imos co punto 2, expediente de decretos de alcaldía. Ten a palabra o señor secretario. Señor alcalde, buenos días a todos. Espera un momento. Ahora. Bos días. O señor alcalde presidente dá conta da relación de resolucións que dictou dende a data da última convocatoria hasta este lunes, en concreto desde o decreto número 532 ao decreto número 618. Quedan enterados, teñen copias e non poden telas. De acordo. O punto 3 é recoñecemento extrajudicial de créditos. Votamos. A votación le dice de palabra. Abstención. Abstención. Carlos, non marca. Non marca, dámoslle a marcar e non marca. Estamos votando o punto 3, e dámoslle a marcar e non lle marca nin o meu nin o de ningún. Ou doulle aquí outra vez. Doulle aquí. A ver agora. Ahora sí. Miguel Medela, non me sale o teu. Agora. A ver se espabilamos un pouco. Votos emitidos. Votos emitidos 19, máis a abstención de Alba, por lo tanto, votos a favor. Non, o PSOE abstense. Sí, 4 abstencións. Non, 4 abstencións non, abstencións de compromiso, 4, máis 3 do PSOE, 7 abstencións, 2 votos en contra do Bloque Nacionalista Galego e a favor os 11 votos do PP, queda aprobado por maioría. O punto 4 é a proposta dos festivos locais para o ano 26. Se vos parece, tamén votamos, ou alguén quere intervir. Votamos entonces. Votamos. Abelino, a ver se espabilamos. Votos emitidos 19, os 19 a favor, máis o de Alba, 20 votos a favor, apróbase por unanimidade. Imos co punto 5, moción do Grupo Municipal Popular para incentivar o consumo de produtos de proximidade, nos procesos de contratación das administracións públicas. Ten a palabra a concelleira de Comercio, Bea Canda. Espera. Bea, tes a palabra.
Bos días a todos. Hoxe traemos a este pleno unha proposta que vai máis alá dunha cuestión económica ou alimentaria. Unha proposta que creo que é boa para todos. Falamos da aposta estratégica de fomentar o consumo de produtos de proximidade a través da contratación pública, xa que esta representa casi un 12% do Produto Interior Bruto español, o que significa que as administracións teñen a capacidade real de transformar o modelo económico e productivo a través das súas decisións de compra. Polo tanto, se comedores escolares, hospitais, residencias ou garderías apostan por reforzar a compra de produtos locais, estamos xerando un impacto directo na nosa contorna. E que produce este impacto? Un fortalecemento da economía local, xa que cando apostamos polos produtos de proximidade estamos apostando polos nosos produtores, polos nosos agricultores e polos nosos gandeiros. Ademais, estamos xerando emprego e dinamizando o rural. Ademais, falar tamén da reducción da pegada de carbono, xa que cando consumimos produtos locais, estos percorren moitísimos menos quilómetros, co cal emiten moitos menos gases contaminantes. Ademais, os produtos locais sofren menos perdas no transporte e no almacenamento. Son produtos máis naturais, que precisan moito menos envasado, co cal menos contaminación. Ademais, falar tamén de calidade e saúde, porque estes produtos son máis frescos, conteñen moitísimos menos conservantes e teñen un maior control da súa orixe, o que se traduce en menús máis saudables tanto para os nosos nenos, maiores ou pacientes. Cando falamos de produtos de proximidade, estamos a falar de manter viva a nosa tradición, a nosa paisaxe e o noso xeito de vivir. Ademais, e para darnos conta do que significa consumir este tipo de produtos, só temos que pensar na nosa feira do cocido, xa que é un evento que demostra que a economía de proximidade pode ser un motor potente e mesmo a grande escala. Por todo isto, o Concello insta as diferentes administracións a priorizar os produtos de proximidade nos seus procesos de contratación, mesmo promovendo cambios normativos necesarios para facelo posible. Xa que non se trata só de comprar diferente, trátase de comprar mellor, trátase de comprar con criterio, con responsabilidade e, como non, con visión de futuro. Así que, polo ben da nosa economía, do noso medio ambiente e da nosa saúde, pedimos o apoio unánime a esta corporación para esta proposta, xa que consideramos que é algo beneficioso para todos. Moitas gracias. Gracias, Alba. Perdón, gracias, Bea. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Ariana, ten a palabra. Bos días. Bueno, eu primeiro desexarche sorte, porque che vai facer falta para que che voten o sea, para que che fagan caso, para que vos fagan caso na Xunta de Galiza, porque dou por feito entón que están votando en contra da economía, están votando en contra da saúde, están votando en contra do medio ambiente, e como xa dixen outro día, é o que votaron a compra alimentaria que propuxo o BNG. Se votasen a favor, neste caso, entenderemos, polo tanto, que non importa que a iniciativa sexa boa ou sexa mala, que importa que é do BNG ou non. Entón, primeiro iso. Logo, falas do control da orixe dos produtos. E aquí estades moi interesados neste control. Logo votades a favor do Tratado de Mercosur, que permite que entren de outras latitudes produtos que non teñen ese tipo de controles e que van ser en detrimento do noso mercado local e do noso mercado a nivel de país e de Estado. Eu, logo a maiores, dar varias pinceladas. Primeiro, que esta Xunta de Galiza favorece ao sector agrogandeiro en producións concentradas e grandes producións, que iso o único que favorece é aos grandes grupos económicos. Iso primeiro. Eu, que estou bastante cansa de escoitar que somos os produtores do 40% do leite do Estado, tamén estou bastante cansa de repetir que dese 40% do leite do Estado temos o prezo máis baixo de todo o Estado, sen que a Consellería do Medio Rural mova un só dedo cando eso pasa. Sempre apoiándose na cantidade e non na calidade, e tampouco no prezo que reciben os produtores. Iso por unha parte. Logo, non sei a que produtores queredes beneficiar, cando temos a superficie agraria útil máis baixa do Estado e das máis baixas de Europa, sen que a Xunta faga absolutamente nada.
porque as medidas que tomou hai que ver a cantas hectáreas afectaron. A maiores, eu quero poñer como exemplo, non sei canto tempo me queda, pero vouche poñer un exemplo que trouxo outro día o director do Agacal, a Comisión Sétima, sobre o Come Local, que é un programa que a Xunta fai para ela mesma para incentivar o uso e consumo de produtos de proximidade, deses que falades vos. Bueno, son 110 centros educativos os que se adheriron a ese programa, dos 900 centros públicos que temos titularidade da Xunta, que poderían ser os 900 participantes se investirades diñeiro, investíronse 270.000 euros e eu, nestes últimos segundos que me quedan, quería dicir que cando empezou a falar das cantidades que se levaran a eses centros, que poderían cambiar, por certo, o paradigma totalmente do sector primario, cando empezou a falar eu sentín vergonza, porque era literalmente 190 kilos de carne, en todo Galicia, estou falando, 190 kilos de carne, 50 kilos de queixo San Simón, 25 kilos de castañas, 30 kilos de mazás. Eu, literalmente, sentín ridículo, porque se a Xunta de Galiza quere realmente que nas residencias, nas escolas infantís, nos centros educativos, nos hospitais, en todas as instalacións públicas, se dé produto local, vai se dar produto local. O problema é que non quere. Agora, se vos votan a favor, pois eu realmente estarei sorprendida porque acaban de votar en contra. Xa me diredes. Nada máis. Moitas gracias. Turno para Xoe, que Mario ten a palabra. Ben, pois, moi bons días. Dende o Grupo Municipal Socialista nós queremos expresar o noso respaldo firme a esta moción que consideramos non só oportuna, sino que é absolutamente necesaria se aspiramos a que as administracións públicas actúen con coherencia ante os grandes retos económicos, sociais e ambientais que afrontamos. Cabe recordar que o Goberno de Pedro Sánchez vén de aprobar recentemente esta lei que promove explícitamente a venda de produtos de proximidade xunto cos alimentos de tempada, ecolóxicos e a granel. Incentivar o consumo de produtos de proximidade dentro dos contratos públicos é moito máis que unha cuestión de consumo responsable. É apostar polo futuro do sector primario, pola viabilidade dos nosos pequenos produtores, polo emprego local e pola redución de emisións derivadas do transporte de mercadorías. É, en definitiva, unha maneira de que o diñeiro público revirta directamente no territorio. Por iso, nos sorprende tamén que ata a fecha o equipo de goberno non haya adoptado medidas máis decididas nesta línea. Levamos anos escoitando discursos sobre sostenibilidade, apoio ao comercio local, defensa do medio rural, pero, cando chega o momento de concretalo nos pregos de contratación, os compromisos dilúense ou se escudan en supostas dificultades que con vontade política podían resolverse. A Lei de Contratos do sector público permite, en moitos casos, impulsa a creación de criterios sociais e medioambientais. Existen exemplos en moitos municipios que souberon implementar cláusulas que favorecen os produtos de proximidade sin vulnerar a libre competencia. Esta moción marca o camiño e ofrece unha oportunidade clara, dotar de coherencia as políticas municipais e utilizar a contratación pública como palanca de transformación. Dende a oposición, seguiremos insistindo na necesidade de políticas valientes e transformadores. Esta proposta vai nesa dirección, por iso non só apoiámola, sino que pedimos que a súa aprobación se traduzca en accións concretas e evaluables e non quede, como tantas veces, en unha declaración de intencións. Polo tanto, é viable que os concellos impulsen produtos de proximidade respetando a normativa de contratación pública. E para facelo legalmente, como evidentemente non pode ser de outra maneira, as cláusulas deben estar ben justificadas e proporcionadas, vincularse claramente ao obxecto do contrato, formar parte de criterios obxectivos de execución e adxudicación e respetar os principios de igualdade, non discriminación e libre concurrencia. Deste xeito se consigue promover a economía local e a sostenibilidade sin vulnerar o ordenamento xurídico. Nada máis, só retirar o noso voto a favor desta moción. Moitas gracias. Gracias, Mario. Turno para Compromiso. Ten a palabra Miguel Medela.
Ola, bos días a todos e a todas. Bueno, pois está claro que axudando a fomentar o consumo de produtos de proximidade, o primeiro que se está a facer é conseguir postos de traballo. Despois que ese produto de proximidade, perdón, estamos falando de calidade, de produto conocido, de produtores conocidos, e sabemos a súa valía e sabemos desde logo de onde ven, non? Nós vamos a estar sempre a favor desta moción e que as administracións voten unha mão no que teñen que votar, pero quero lles decir que nesta moción vemos que ustedes xa tiñan que poñer o primeiro exemplo, tanto na Praza de Abastos como no mercado do sábado, que xa estamos falando de produtos moito de proximidade, está esmorecendo. Prácticamente os mercado do sábado quedan 2 ou 3 postos, que nada que antes estuvemos con 10 postos, agora quedan 2 ou 3, pois ese é un produto moi de proximidade. E a Praza de Abastos pasa igual, non? Nunha praza como temos agora, pois prácticamente non temos produtores ali, non? O sea que nós estamos a favor da moción, pero gostaríanos que o primeiro exemplo xa fora por vostedes e axudaran ao mercado do sábado e axudaran a Praza de Abastos. Moi ben, nada máis. De acordo, moitas gracias. Turno para Bea Canda. Como dis, Medela, é certo que nós igual temos que poñer medidas para axudar, para fomentar que se compre máis no mercado local, pero iso é unha responsabilidade que non só temos os políticos, sino que temos como ciudadanos, porque é nos moito máis cómodo irnos ás superficies e non nos estamos dando conta de que perdemos calidade no produto moitas veces. E en cato que dicía Ariadna, aquí non estamos obligando nin intentamos cambiar a lei porque evidentemente non podemos. Simplemente estamos propoñendo que se faga un maior consumo, que en moitos centros, en algúns xa se está facendo, pero simplemente que se vaya incrementando o consumo progresivamente. Tamén hai que pensar que o mellor moitos agricultores ou produtores pequenos tampouco dan abasto para tanto, iso ten que ser progresivo, pero por que non que tamén se pode mirar medidas de que se formen cooperativas que poidan agruparse para poder abastecer a todos eses centros. Cooperativas como as que hoxe xa existen de produtores ou de agricultores para poder conseguir mellores precios e non pasar por tantos intermediarios. E nos o que vimos a pedir é eso, simplemente que pouco a pouco e progresivamente se vaya facendo un maior consumo dos produtos de proximidade, dos produtos locais, apostando polo que xa dixemos, maior calidade, máis saúde, reducción en contaminación, etcétera, etcétera. Moitas gracias, Bea. Ben, pois eu pouco máis teño que decir, simplemente que nós o que queremos é instar a todo aquilo que teña que ver cos procesos de contratación, as administracións, tanto concellos como Xunta, como Ministerio, como quen caiga na rede, a que se incentiven os produtos de proximidade. Na medida das posibilidades estámoslo facendo, pero non é doado. E, sobre todo, que, encima, temos unha lei de contratos estatal que a puxo en vigor o Partido Popular e que a segueu ca mesma, sin cambiar nin un ápice, o Partido Socialista desde hai 7 anos. Criticaban a tanto que eu pensei que iban cambiar cando chegaran ao mando, pero, curiosamente, non cambiaron nin unha coma. Esa lei de contratos do Estado é leonina para os concellos, sobre todo pequenos. A nós tamén nos afecta, en menor medida, pero un concello pequeno afectalle moitísimo máis. E parece, ás veces, ilóxico que haxa que fazer algún proceso de contratación para un quítame de aí esas pallas que, ao mellor, hai no ali no veciño de enfrente e que non se lle pode comprar directamente. Iso realmente é unha mágoa, pero obviamente iso hai que cambiar unha lei de carácter estatal porque algunhas cousas máis si se poderían axudar aos empresarios que hai cerquiña onde está ubicado, onde se produce a necesidade. Iso non, de momento, non é posible a mediana escala, si nas cousas pequenas se poden facer, pero confiemos en que algún día impoña o sentido común e nos deixen de tratar aos concellos como menores de edad, que a verdade é que
desde a Administración do Estado sempre se tuvo esa manía de que os concellos somos menores de edade e non sabemos, temos que estar totalmente tutelados. Eu entendo que para que un ministerio compre un determinado material teña que salir unha licitación pública como é debido, entendo. Non sempre o fan, pero entendo. Pero que un concello que teña que ir comprar un clavo fora da súa localidade, por poñer un exemplo curioso, porque resulta que ali ao mellor a xente que vende ali os clavos pois se ten que pasar por un proceso de contratación, non sabe nin como facelo, xa non é que non o queira vender, é que dame máis traballo a corda que a vaca, polo tanto xa non fago nada, prefiero perder de vender o clavo, e ese é o que non debería ocurrir, porque senón os sitios que xa son que teñen máis necesidades seguirán cada paso pois tendo máis necesidades. Ben, vamos a proceder a votación desta moción do Partido Popular. A favor. 19 votos emitidos, máis o de Alba telemático, neste caso de viva voz, 20 votos a favor, apróbase por unanimidade. Moitas grazas. Pasamos á moción seguinte. Moción de compromiso para exixir a Sareb a adecuación inmediata do edificio da Rúa Álvaro Cunqueiro, solicitar a caducidade da licencia e reforzar a vixiancia. E tal e como falamos nas comisións informativas, debatímoslo conxuntamente ca do bloque e votámolas por separado. En moción do bloque en relación á situación da Rúa Álvaro Cunqueiro e a súa contorna. Ten a palabra para a defensa por espacio de 5 minutos Rafa Cuña e despois Paco Vilariño polo mesmo tempo. Tes a palabra, Rafa. Sí, bo día. É un pouco incómodo falar sen ter unha referencia de tempo diante. Non, pero ali detrás. Sí, claro, pero dixen diante. Aviso. En Barrio Sésamo explicaban a diferencia entre diante e detrás. Aviso teu, vouche cantando eu cando che falta un minuto, canto cheo. Non te preocupes, gracias. Bueno, é un tema que sen dúbida está a molestar ou está a causar un pouco de alarma social en Lalín, o acontecido co edificio da Rúa Álvaro Cunqueiro. Creo que os grupos da oposición, me consta que os grupos da oposición, os tres falamos ali con veciñas e veciños ao respecto do que está pasando. Non sei se o fixo o goberno de Lalín. Si me gustaría que na resposta do concelleiro ou do alcalde que corresponde que me digan se tiveron algún tipo de contacto con estes veciños para falar desta cuestión. A mí o que me chega é que sí, pero bueno, estaría ben decirlo en público. E que está causando alarma social, non? Estamos vendo como é un edificio no que están causando molestias persoas que o están ocupando, un edificio que seguramente tiña que ter unha serie de condicións por parte da súa propiedade actual, que é a Sareb, para condicionalo para que non se produzcan ali determinado tipo de cuestións. Sabemos que hai persoas de nacionalidade rumana que parece ser que están ali dentro do mes de marzo, que todos os días pola tarde parece que salen polas fiestras e emiten sonidos guturais a berros, provocando molestias en os veciños e tamén en seguridade. Tamén sabemos que hai persoas magrebíes, pero eu creo que a nacionalidade destas persoas é o de menos, non? Porque estáse creando en Lalín un perigoso calvo de cultivo no que parece que temos algo contra a migración ou que hai sectores que teñen algo contra a migración. Eu quero decir e insistir en que os datos da subdelegación do goberno están claros, que o maior nivel de delictos que se producen na nosa zona, que estamos por debaixo da media, afortunadamente, aínda que a sensación é que é medrando, pois siguen sendo de persoas de nacionalidade española. Eu quero decir que a Sareb, o que algúns chamaban no seu momento banco malo, durante a crise que tivemos aquí, que comenzou en España no 2007, aquí chegou un pouco máis adiante, no 2008, fixo auténticos estropicios con empresarios lalinenses, cos que foi absolutamente implacable e que algúns acabaron prácticamente na ruína, porque non houbo contemplacións con eles. Eu creo que dende o Concello de Lalín, o Goberno de Lalín, ten a obriga de ser absolutamente implacable tamén coa Sareb, a hora de tomar medidas, se fan falta, coercitivas ante
a falta de iniciativa por parte do Banco Malo para adecuar este edificio. Constame que hai unha rebaixa no precio solicitado, fálase de sobre 500.000 euros. Sei que pode haber algún promotor xa a día de hoxe interesado en isto, pero a mí pareceme que a Xunta de Galicia, aí asumindo tamén a parte, se me permite o BNG, a lectura tamén da súa moción, que comparto que imos votar tamén evidentemente a favor, creo que a Xunta de Galicia ten unha ocasión única para asumir este edificio, acondicionalo, dedicalo á vivenda social. Eu creo que é o momento. Se non se dan estas circunstancias, temos a posibilidade do derrubo do edificio, como piden algúns veciños, aínda que algúns o din dun xeito un tanto curioso porque queren este derrubo deste edificio, con cuestión que non comparto. Parece que algún que lles molesta, eu falo moi claro, que lle molesta as vistas incluso, e aquí estamos falando de cuestións bastante máis serias do que me trasladou tamén algunha persona da veciñanza. Gústame ser xusto e decir a verdade, aínda que políticamente non me conveña. E insisto que creo que é o momento de que a Xunta de Galicia o asuma. Estou vendo en redes sociais ao respecto deste tema afirmacións que me preocupan e que insisto que son un caldo de cultivo perigoso para a convivencia na LIN. Eu cheguei a ler, a min pareceme que está no limiar do que é un delito de odio, incluso decir que había que facer con estas persoas de nacionalidade rumana ou magrebí batidas como se fan cos xabarís. E a min preocúpame que esa xente de la LIN que a día de hoxe, señores membros do goberno, está literal, o teño recorrido, Pablo, o sea, non te sorprendas, pero algún dixo que había que facer como cos xabaríns batidas. E dame un pouco de medo que un día, por calquera cousa, salte unha chispa aquí en la LIN e nos atopemos con situacións que estamos vendo en algún sitio do Estado español precisamente contra colectivos que eu insisto son absolutamente necesarios, e falo da legalidade tamén para o tecido industrial e productivo de la LIN. Perdón, Rafa, perdón que che vou dar máis tempo. Canto necesitas? Canto queres? Do. Bueno, Por eso estaba tranquilo. 2 minutos, nada, Vale. tranquilo. É dicir, para o tecido industrial son importantes. Hai moitos inmigrantes que están facendo traballos que moitos nacionais non queren. E isto pasou aquí, pasou en Chile, pasou na Argentina, pasou en Suiza, pasou en Alemania toda a vida. E despreciar por sistema a persoas que veñen de fora, eu estou a favor absolutamente da regulación de todos aqueles que non teñan cometido, evidentemente, delictos importantes, e estou absolutamente a favor de que se respeten os dereitos de todas as persoas que veñen aquí dun xeito absolutamente legal. Pero eu pido a caste política de la LIN, insisto no de caste política, tranquilidade, responsabilidade, e que saiban que os inmigrantes son necesarios para moitas cousas. Aquí, ademais, mira, onte estaba vendo o telexornal de Xavier Fortes pola noite, a noite en 24 horas, e veía o que estaba pasando precisamente en Gaza. Non é por misturar temas. É tan doloroso, é tan duro o que está pasando en Gaza, como en tantos países, ali hai unha guerra, pero en tantos países que a xente fuxe absolutamente da miseria e do terror, que eu creo que dende unha posición acomodada de europeos como que estamos dendo, non deberíamos ter dereito a ter determinado tipo de actitudes con persoas que veñen de pasalo tan mal. Moitas gracias. Gracias, Rafa. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Tes tamén 5 minutos, Paco, e ti xa volves a ali, se necesitar máis, xa o dis. Vale. Bo día. Ben, para nós, a nosa moción é unha moción máis completa no sentido de que nos entendemos que o problema, como levamos denunciando desde hai tempo, nesta zona de la LIN, na Rúa Álvaro Cunqueiro e na súa contorna, pois engloba problemas conxunturais e estruturais, baseados precisamente en dúas institucións responsables, a institución local, o goberno municipal, e, obviamente, o que é o goberno do Estado a través do Ministerio de Economía, que ten, desde logo, as competencias sobre a Sareb. E outro, desde logo, engañarnos. Aquí hai unha situación que non xurde absolutamente, do ostracismo, da casualidade, senón que resultado da deixadez que estas dúas administracións deixáchedes ao longo de tempo, pois dá estes resultados. En primeiro lugar, nós en decembro do pasado ano presentamos unha moción precisamente onde buscábamos xa ao límite, depois de pedilo con anterioridade,
poñerlle freo a unha Sareb. Insisto que este edificio en concreto non é, como se di, o 100% da Sareb, ten algo máis do 90%, outro é da Liseda, o que era o Banco Malo do Banco Popular, e que desde logo ademais está vendido a particulares, polo tanto, incluso é máis complexa a situación. Ben, dito isto, para non ser intolerable que unha administración como é o do Estado funcione como unha auténtica axencia especulativa onde, desde logo, marca os tempos de venta dos seus recursos, que, insisto, recursos que se fixeron a raíz do 2008, da crisis do ladrillo, con cartos de todos e todas, e o que están facendo é vendelos, que eu non critico a quen se dedica a iso, pero que desde logo na práctica funcionan así, a especuladores, cando o mercado está máis tensionado e precisamente alguén que se dedique en iniciativa privada a iso, o que vai facer desde logo é sacarlle unha plusvalía. Ben, nos entendemos que iso é antítese do que ten que ser a función dunha administración pública, dun goberno responsable dun dos principais problemas que este Concello ten, como é o tema da vivenda. Por iso falamos que neste caso hai cuestións moi puntuais desta zona e outras que nos afectan a todos e a todas as veciñas de Lalín. Nos, no mes depois de que vostedes votaran en contra en decembro da caducidade de dita licenza, con anos e anos e anos, que xa tiña que estar caducada, vostedes cómplices activos, desde logo, de permitirlle esta situación a Sareb, no mes de marzo presentamos por rexistro municipal reiterando que se tomara esa medida. Pois, a día de hoxe, seguimos sin ter contestación ao mesmo escrito que rexistramos. A súa falta de traballo e a súa complicidade dá como resultado esta situación. E hai problemas, desde logo, por iso levamos 6 puntos na nosa moción que, insisto, van desde un problema de seguridade, que para nós o problema de inseguridade en Lalín non deriva, desde logo, nin unha cuestión de nacionalidade nin de confesionalidade, todo o contrario, nos dá exactamente igual quen a produza, pero desde logo sí que creemos desde o BNG que temos que garantir que os veciños e veciñas non podan sufrir no noso Concello estas situacións. E isto é algo polo que desde logo pedimos que as dúas administracións e, sobre todo, obviamente, que ten as competencias máis importantes, e que a min tamén o quero decir, me extraña, vexo certos pasos, pero me extraña a lentitude sobre as actuacións que se tiñan que ter dado. Pois eu entendo que, un goberno como vostedes terían que ter xa pedido, se estiveran preocupados, unha reunión coa súa delegación para ver este tema en concreto e o conxunto do Dávila como vai, que xa o tratamos, eu creo que a última vez o xaneiro pasado, non? O tema do edificio este nos apostamos clarísimamente, incluso se fixemos unha batería de preguntas no Congreso dos Diputados a través do noso diputado Néstor Rego, nos apostamos clarísimamente por recuperarlos e os informes obviamente técnicos así o avalan, non? E entendemos que desde logo facer o que é, un parque público de vivenda en aluguer é unha das urxencias máis claras que ten a nosa veciñanza, non? Estades falando diario de manter os 20.000, a categoría dos 20.000 habitantes. Bueno, por onde se foi, está claro que non deu bons resultados e, desde logo, nos creemos que é imposible manter a categoría dos 20.000 se, desde logo, a xente non ten vivenda para quedarse en Lalín ou para vir residir en Lalín, e xa non digamos, por non falar e non distorsionar este debate, do que é a ampliación do polígono, non? Se non temos postos de traballo. E estes son debates que, desde logo, vostedes fuxen deles e non fan absolutamente nada para remedialos. Mire, aquí hai problemas tamén moi importantes nos que vostedes se situaron unha vez máis a favor dunha familia en contra dos veciños. Ano 2003, os veciños lle gañan a vostedes nos tribunais unha sentencia e vostedes recurren dita sentenza en contra dos veciños e veciñas que residen ali
para, desde logo, beneficiar unha familia. Unha vez máis, desde logo, amosan as claras de que parte están. O vial, incluso chegaron a decir hai pouco que o vial, mentras non se solucionara o do edificio, non se podía abrir, non se podía rematar. É unha falsidade clarísima. Tanto como que están, en teoría, tramitando e, desde logo, entendemos que sería moi importante que dito vial se abrira, desde logo, para romper ditas dinámicas que ali hai, non? En definitiva, para nós é moi importante e por iso pedimos 6 puntos, tanto do que é a recuperación dese edificio que inmediatamente a Sareb, se fan as xestións para que a Sareb pois o ceda a Xunta para que se rehabilite de xeito inmediato para un fin, obviamente, de aluguer. Esa reunión polo tema de seguridade coa subdelegación do Goberno, medidas de mantemento urbano. Estamos falando que esta veciñanza non ten o servizo de limpeza, que aquelo é unha selva, que están pagando o recibo dun servizo, unha taxa que non, desde logo, teñen contraprestación por ela. Apertura do vial. Pedimos tamén, evidentemente, a retirada do recurso que está sen resolver, precisamente desde que o presentaron vostedes do acordo da Xunta de Goberno, que aí sí que andiveron rápidos, frente a promesas que nos contaban ainda outro día os veciños e veciñas que lle fixeron nas municipais, que se vostedes volvían gañar, pois non iban ter ningún problema, pois resulta que 2 anos despois o problema crearonllo vostedes, e depois tamén nos parece moi importante apoiar a esta veciñanza. Eu non sei se vostedes, a mí non me consta, se vostedes tiveron, que estivo ali o alcalde sí que me consta, pero que tivo unha reunión cos veciños, polo menos cando nos fomos, nos trasladaban as gañas no bo sentido que tiñan de poder falar co alcalde para poder transmitirlle os problemas que tiñan e, obviamente, buscar solucións a esta situación. Polo tanto, é moi importante este debate porque, insisto, hai problemas puntuais desa zona, pero hai outros, como é o tema da vivenda, como é o tema da seguridade, como é o tema da apertura dun vial que nos afecta, desde logo, o conxunto da ciudadanía. E, mire, vexo xe na prensa a reestructuración do goberno, non sei como lle queren chamar, e falan de vivenda. Bueno, de verdade, aí en política hai que valer, pero vostedes valen para todo, porque co que están permitindolle a Sareb, a especulación brutal que levan en 2 anos 100 vivendas que podían estar ao servizo da Administración para o alugueiro público, especulando con elas, vostedes sin caducarlle a licencia, ano tras ano, despois de que, obviamente, tivera que estar máis que caducada, home, pois desde logo non é poñerse de perfil, é poñerse do lado dos especuladores e, de logo, dunha administración tan indigna como é a Sareb, que, se consultamos a finalidade que ten, pon textualmente que ten unha finalidade social. Social non sei para quen, desde logo para o interés xeral temos clarísimo que non. Gracias, Paco. Turno para Xoé. Ten a palabra Alba. Ai, pero non che podo dar aquí. Ti xa tes. E dalle, Alba. Eu teño, non sei se me escoitades... Sí. Sí. Vale. Bueno, bo día a todos e a todas. Antes de nada, pois vou pregar un pouco de comprensión e desculpas de antemán, se aparece ou se escoita algún dos membros no tempo que estou intervindo aquí, cousas da conciliación. E dito isto, como teño pouco tempo para intervir, pois vou ir ao grano. Dentro do Partido Socialista, reunimos... Os días que a veciñanza da contorna de Álvaro Cunqueiro levan meses denunciando a degradación e a convivencia entre outras cousas na zona. Nós tomamos nota das súas demandas, das súas necesidades. Non sei se dende o Goberno se o fixeron nestes últimos días, descoñezo, se non o fixeron, eu animos a facelo para coñecer basicamente as necesidades de primeira man, a problemática a que se enfrontan e, de paso, pois, darlle a coñecer aos veciños e veciñas en que situación se encontra o edificio, a licencia, etc., na actualidade.
Eu creo que, en primeiro lugar, é básico, é necesario e urxente abrir a rúa ao tránsito para devolverlle a vida e que deixe de ser unha zona marxinal e aillada, que é como quedou agora mesmo. Eu creo que o Concello ten que poñerse as pilas e darlle solución a este problema urbanístico, así como, bueno, outros que xa se mencionaron antes, limpeza, iluminación, garantir a salubridade na zona, etc. Pero eu creo que abrir a rúa é un primeiro paso. E isto é que ten que ser unha rúa normal, ten que ser unha rúa pola que pasen os coches, pola que pase a xente, porque esa é unha das cuestións pola que quedou illada. E o que necesitamos é que non quede como un reduto do resto da vila e se quede dentro da vila. Polo tanto, se a rúa se abre, pois deixará de estar illada. Eu lembro que se anunciou a apertura, creo que durante o goberno de coalición, logo pois, chegou o cambio de goberno, non sabemos pois, por que non se avanzou neste tema. Por outra banda, e se falamos de edificación, que xa falaban tamén os compañeiros, bueno, eu o que teño entendido é que continuar ca obra parece que non é viable debido aos problemas que presenta a nivel estrutural ou as deficiencias da estrutura, ademais dos problemas que está acarreando aos veciños e veciñas da zona, pois, filtracións, os colindantes, etc. etc. Creemos que neste caso o máis sensato sería falar de demolición por parte da Sareb e logo que se poñan os terreos a disposición da administración pública, se é posible, evidentemente, da Xunta, do Estado ou de quen sexa, para así, como falaba tamén Paco Vilariño, pois, construir vivenda pública que tanta falta fai na Lim, porque é a única maneira de que asentemos poboación, de que atraigamos talento, de que impulsemos a industria, etc. etc. Non? Eu creo que neste sentido, falando de vivenda pública, pois, en España temos un goberno comprometido con esta problemática e esta pois, pode ser a mellor opción. Non? E pois, tamén hai que falar da outra vertente deste problema, que é a inseguridade, a falta de convivencia da zona, así como acontece tamén pois, no resto da vila, non é algo que nos sorprenda. Eu creo que é evidente que neste escenario hai un problema de convivencia, hai que atallalo, pero eu creo que temos que ser coherentes. E eu creo que a única solución, e só vamos poder darlle solución se facemos un exercicio de traballo conxunto entre Policía Local, Garda Civil, Goberno e Cidadanía. Por certo, se falamos de Policía Local, compre dicir que estamos baixo mínimos e é interesante que cando un veciño desta zona ou de calquera outra ten un problema e chama por teléfono, pois que como mínimo pois que lle collan o teléfono. Non? O que non estou de acordo e non podo comprender é como un goberno, o noso goberno de Lalín, pois se parapeta detrás dun discurso ultra culpando de todos os males á inmigración. Un discurso que, bueno, pois ao Partido Popular lle pode valer para rascar algún voto, pero, dende logo, pois non vai a servir nin serve para solucionar o problema destes e de outros veciños. Eu creo que está claro que a inmigración non é un problema e os problemas son outros e é aí onde temos que ir. E, miren, eu lembrei no outro día, xa nalgúna entrevista, creo, nalgúna nota de prensa, en abril deste mesmo ano, despois de falar xa con parte da veciñanza, pois o compañeiro Anxo trasladou ao alcalde e ao concelleiro de Seguridade a urxencia e a necesidade de intervir nesta zona, non? Bueno, pois vemos como non se fixo nada, ata que as redes se fixeron eco dun vídeo nun perfil anónimo. Aí sí que o alcalde mandou unha nota de prensa dicindo que desta volta pois, que se poñían co tema. Como sempre, pois, eu creo que chegan tarde, mal e arrastro. E logo, se falamos do tema da subdelegación, que tamén se menciona en algunhas das mocións, nós estamos en contacto coa subdelegación, creo que dentro do Concello, pois, nos últimos meses houve varias xuntas de seguridade, tamén nos recibiron os voceiros dos distintos grupos en Pontevedra, creo que neste sentido non hai problema ningún. E despois, como dixen, pois, eu creo que a solución é un traballo conxunto, non? Abrir a rúa, evidentemente, ter efectivos de abondo para que os veciños, pois, chaman por teléfono e se lle colla o teléfono, darlle solución a ese edificio que leva preto de máis de 2 décadas por nun estado lamentable, o que provoca pois, toda esta situación de feísmo, de insalubridade, inseguridade, perigosidade, etc. etc. En todo caso, eu anuncio xa o noso voto a favor tanto da moción de compromiso como da moción do BNG, porque basicamente o que temos que facer é darlle unha solución definitiva a esta zona, a problemática do edificio, que, como ben dicía Paco, pois, é propiedade na práctica totalidade da Sareb, e reiterar tamén pois, a necesidade pois, de abrir a rúa ao tránsito e o noso compromiso cos veciños e veciñas da zona. E remato.
Moitas gracias. Turno para o Partido Popular. Ten a palabra Pablo Areán. Sí, bos días. Miren, este é un tema no que levamos moito traballado e que parece que por fin terá avances importantes en datas próximas. Xa lles aclaro tamén pola preocupación que teñen todos de preguntarnos e de anunciar a bombo e platillo que foron a reunirse cos veciños porque tiñan que facelo para vendelo hoxe no pleno, que nós tamén nos reunimos cos veciños, que falamos con eles habitualmente, tratamos de atendelos, pero non só con eles. Tamén falamos cos ocupas, tamén fomos visitar moitas veces o edificio onde se aloxan os ocupas. O que pasa é que nós non temos un altavoz, non imos con un altavoz polas rúas e diante da prensa para anunciar o que estamos facendo. Nós o que facemos é traballar con seriedade. Con respecto ao mantemento da zona, o mantemento é similar ao de outras zonas do casco urbano. Si que é certo tamén que lle comunicamos ás empresas encargadas, responsables, tanto da limpeza como do lumeado, que revisaran por se houbera que corrixir ou mellorar algo. En canto aos desbroces das zonas verdes, o Concello desbroza o que lle corresponde. O resto das parcelas son privadas e correspondelle limpialas aos propietarios. O que fai o Concello é enviarlles unha notificación, un requerimento para que o fagan. Uns fano máis rápidos e outro hai que andar insistíndolle moito máis. Con respecto á urbanización, trátase dunha urbanización privada, quedou paralizada coa crise. No seu momento, o técnico competente do Concello fixo unha recepción parcial para poder darlle a licencia de primeira ocupación ao edificio da mina e, ademais, penso que con bo criterio, porque o que fixo foi permitir que os veciños que tiñan cartos adiantados puderan ocupar os seus pisos e non quedaran co cu ao aire, como se soe decir, perdón a expresión, como pasou xa en algún outro edificio aquí en Lalín, se fora así, a día de hoxe o edificio da mina sería posiblemente propiedade da Sareb. O resto da urbanización está sin recibir e, polo tanto, é privada todavía. A sentenza sobre o famoso muro non é en contra do Concello. A sentenza inclúe o Concello como subsidiario porque a empresa constructora desapareceu e o Concello é depositario dun aval que podería utilizar se fora o caso. O que sucedeu, e segundo todos os técnicos externos e do Concello, é que se executa a sentenza que nos indica o xuiz, todo o terreno de arriba viríase abaixo. E nós o que fixemos foi trasladarle ao xulgado que tivera en conta esta cuestión e que nos dera algunha opción. Estamos esperando desde hai 2 anos a que nos respondan. O propietario presentou unha modificación do proxecto de urbanización e foi aprobada. Polos motivos que foran, señor Francisco Vilariño, polos motivos que foran, ben por motivos técnicos, por antoxo, por motivos técnicos, por antoxo ou por abaratar custes. Está no seu dereito sempre e cando cumpla a normativa, faltaría máis, entenderano todos. En canto á recepción do resto da organización, que tentaron abrir e non conseguiron os diferentes gobernos que pasaron por aquí, incluído o de vostedes. Podolle decir que levo moito traballado tamén neste tema e a nosa intención, a intención que temos ahora mismo de deixalo todo listo, a falta dunha firma, por así dicilo, para que cando teñamos o visto bo dos servizos xurídicos poder sacalo adiante. Estamos á espera de que o xulgado resolva, porque os asesores xurídicos o que nos din é que non teñen claro se nos pode afectar ou como nos pode afectar recibilo antes de que exista esa sentencia definitiva. O edificio da Sareb. O edificio sin rematar é propiedade da Sareb. A Sareb é do Estado. Logo, o Estado é responsable directo do edificio e ten capacidade para influir directamente sobre o que pasa co edificio. Manda narices e aí o deixo. Levamos realmente moito tempo falando coa Sareb e coas súas inmobiliarias e satélites que teñen alrededor, presionando para que tomen medidas ao respecto. Tanto é así que xa lle deron saída a case todos os edificios que tiñan en Lalín. É dicir, conseguimos que mobilizaran case toda a bolsa de vivenda que tiñan bloqueada e xa está no mercado. Falta únicamente este edificio da rúa Álvaro Cunqueiro, que é o último que agora mesmo lles queda en Lalín. Exiximos ya a Sareb que lle dera unha saída ao edificio, ben coa venta
ou ben coa cesión a Xunta ou a nós para darlle unha solución. Exixímoslle que actuara de inmediato, con desbroces, limpeza, retirando a auga que anega os sotos, balando e perimetrando o entorno, retirando escombros e elementos perigosos. Comprometéronse a tomar accións inmediatas e a partir de aí a Sareb baixou o precio e parece que hai algún interesado, como ben saben todos vostedes, en compralo e en poñelo a solucionar. Ao mesmo tempo que todo isto, en paralelo, os técnicos do Concello están a facer un seguimento do expediente para tomar as medidas que sexan necesarias e seremos implacables. A negociación é complexa e o único que nos importa é que non se produza unha situación de enquistamento definitiva que o deixe atrancado para sempre. Pero, insisto, parece que pode haber xa unha solución moi próxima. No tocante á seguridade, o edificio, como saben, no edificio meteronse uns ocupas. Eu non falo de nacionalidades, nin de racismo, non é un tema nin que siquera tivera reflexado na moción, como están pretendendo decir que nós sacamos e provocamos. Parece que levan todo cara a ese punto. Bueno, digo de forma xenérica, entendo que cada un depois o interpreta. A realidade é que cando pelexan entre eles fan escándalo, fan molestias, un incordio, aínda que non sexa perigoso para os veciños, a sensación de incomodidade e inseguridade é real, solamente aínda que sexa polo feito desa sensación xa hai que eliminalo. Pero e aquí puntualizo, recordan cando en algún pleno recente falábamos do medo que tiñan os veciños a que os ocupas lle entraran nos pisos e os ocuparan e que por eso non o poñían no mercado? Algún dos aquí presentes ría e preguntaba onde están os ocupas aquí en Lalín? Pois miren, aí temos os ocupas e agora tampouco fai xa tanta gracia o tema. A Garda Civil é quen ten as competencias principais nestes casos e constame que están a facer todo o que poden. Desde o Concello tamén reforzamos a presencia policial nese punto, pero os medios con que contamos son limitados, pero sobre todo son moi limitadas as accións que podemos emprender nestes casos. Primeiro, están nunha propiedade privada, houbo que pedirlle ao Sareb que denunciara, conseguimos que denunciara, están pendentes da resolución do xulgado, o xulgado vai a velocidade que vai e as leis son as que son. En todo caso, parece que conseguimos que marchara xa algún dos ocupantes do edificio e outros están encarrilados á espera do que pase coas dilixencias do xulgado. Mentres tanto, a subdelegación coa que xa nos reunimos en diferentes xuntas locais de seguridade e tratamos este tema, segue a dicirnos que Lalín é un sitio tranquilo, seguro, co índice de delitos é baixo. E parece que esta é a tese e os problemas son os mesmos en toda España. Que é o que sucede aquí? E penso que todos estarán de acordo, ou eso espero. Nós en Lalín non queremos que exista ningún só caso deste estilo. É porque traballamos, e o que queremos é cortar isto de raíz antes de que vaya a máis. E dito todo isto, como transfondo, eu creo que estamos a falar do síntoma e non da enfermidade. Política de inmigración nefasta, entra aquí quen lle dá a gana e fai o que lle dá a gana. Política de vivenda estatal inexistente. Tanto é así que os propios aliados do Goberno propoñen a Sareb que ceda á Xunta para que a Xunta solucione un problema que eles non son capaces de solucionar. Desmantelación de corpos de seguridade, falta de persoal e mans atadas por medo a emprender calquer tipo de acción. Lei pro ocupas, entre comillas. Xustiza lenta, condenas laxas e agora o BNG dinos que a Sareb, é dicir, o Estado, adícase á especulación urbanística. Manda narices, o que nos faltaba. Pero isto é o que temos en España, o goberno que temos en España, que é un claro exemplo de goberno perfecto de esquerdas. Para que quede claro, nós estamos nas antípodas do que representa a Sareb e a súa forma de traballar e solidarizámonos cos veciños que viven esas desagradables situacións. Pero votaremos en contra porque temos o traballo xa feito e moi adiantado e confiamos e esperamos que a situación teña unha boa solución nun prazo moi razoable. Moitas grazas. Votaremos en contra a do bloque. A do bloque, sí. E a outra, estabas defendendo as dúas a vez. Estaba defendendo as dúas a vez. A outra tamén a votamos en contra.
como a do compromiso tamén ten algunha moción, algún punto e aparte, algún punto específico, eu penso que o ideal é, o acordado é, o acaecido é votar tamén en contra. Moi ben. Segundo turno para Rafael Luis Cuiña. Sí, concelleiro, que sabe que lle teño un gran aprecio persoal e incluso respecto intelectual. Sería vostede un excelente candidato a alcaldía de Vox en Lalín. O que pasa que como está integrado no Partido Popular, pois, digo por todo o que he dixo con respecto aos inmigrantes, sorprendente, canto menos. Supoño que hai que asumir determinado tipo de discursos para sumar, para conseguir determinado tipo de obxectivos. A mí eso en política pareceme perigoso. Eu quero lle preguntar ao goberno de Lalín cantas multas coercitivas fixeron a Sareb con este tema. Digo eu a resposta, estilo como nas tertulias de Mario Conde, que se fai a pregunta, salvando as distancias. A pregunta e a resposta, 0. Que pasou, cantas multas houbo no edificio de Nuno e Anes de Cercio por parte do goberno progresista no seu momento? As necesarias. Entón, eu supoño que non teño fama de ser comunista nin sequera anarcocapitalista como o meu profesor amigo Bastos Bolueta. Pero vostedes que prefiren favorecer a especulación duns poucos con algo que é de recursos públicos que está en un banco malo que pertenece ao Estado, ou prefiren que se destine a vivenda pública que está no programa do Partido Popular a nivel autonómico como punto estrela para os próximos anos? Pois vostedes deciden. Agora, insisto que coa Sareb, igual que, miren, eu, como saben, son un empresario. Isto o que vou decir non vai moi a favor dos meus intereses. Cando calquera veciño ou veciña de Lalín ten o máis mínimo problema cun banco, o banco non tarda un só segundo en ir contra eles con todo. Eu creo que dende as administracións públicas hai que facer exactamente o mesmo, insisto, con organismos que fixeron tanto dano en Lalín. O concelleiro fala que este tipo de problemas pasan nun conxunto de Estado, etc., é certo. Pero aquí, os membros do Pleno, estamos para representar os intereses dos veciños e veciñas de Lalín. E eu creo que deben ser implacables coa Sareb. Empezar a mandar multas inmediatamente, porque xa teñen, supoño, que informes por parte do secretario para poder facelo, senón solicítenllo inmediatamente ante o incumplimento flagrante de todo o que lle están pedindo según vostede dende hai tempo. E eu, o que lle traslado, a min dame exactamente igual que voten a favor ou en contra da moción de compromiso. Sabe por qué? Porque estou acostumbrado a que se voten a favor de un montón de mocións de compromiso para que despois non se cumpla. O espírito de consenso e de colaboración eu asumo e estou a gusto traballando en este espírito de consenso e de colaboración. Pero a realidade é a que cree que me importa, representando o meu grupo, o máis mínimo que vostede anuncie que vai votar en contra por algún punto da moción de compromiso. É o que quero que se resolva este problema con este edificio da Sareb para a tranquilidade dos que non se favorezca a situación finalmente e que se destine a vivenda pública asumindo o programa estrela do Partido Popular para a Xunta de Galicia durante estes 4 anos. Creo que non estou pedindo demasiado. E se vostedes queren facer unha demostración de que realmente o Partido Popular está a favor da vivenda pública porque é unha necesidade no conxunto do Estado, especialmente en Galicia e tamén en Lalín, fagan unha demostración facendo xestión da que presumen habitualmente para que este edificio se poña a disposición para facer vivenda pública. E despois, para rematar, concelleiro, que está falando con outro concelleiro que algo de experiencia ten xa en esta casa, camino de 10 anos, isto que nos dixo de que vostedes, que toda a oposición fora a falar cos veciños e os veciños. Eu non o publicitei, por certo, pero non por nada. Parece absolutamente legítimo que se faga. Non nos den leccións de que vostedes van por ali e non fan publicidade. Vostedes fan publicidade absolutamente de todo. En algunha cuestión, como por exemplo na ampliación do polígono Lalín 2000 en bucle dende 2011. Entón, deso non recibo leccións sobre facer publicidade e aparte é legítimo na contenda política e vender cada un o seu produto, pero non os conte aos demais que parece que vai a oposición porque lle interesa e o goberno non. Eu traslade, mire, aparte, como sou unha persona discreta, eu sou pendendo o primeiro momento. Cando foi o goberno ou parte do goberno a falar ali,
cando foi ao policía a falar cos ocupas. Incluso sei o que pretenden facer co Departamento de Servicios Sociais, benvido a Avelino, por certo, o Departamento de Servicios Sociais, con respecto a estes cidadáns que viven ali. Seino todo, pasa que son unha persona discreta, o que quero é que se resolva a situación, sencillamente. Moitas gracias. Que vai facer Avelino? Que vai facer? Sí, pero que vai facer? Por iso lle pregunto. Bueno, é unha broma, non vai por aí os tiros. Paco Vilariño, tes a palabra. Bueno, Avelino, a este ritmo van a nomear responsable da NASA neste goberno e vale para todo, non? Entón, bueno, xa nada nos sorprendería. Mire, rematar a súa intervención como rematou, cun discurso de odio. Ideolóxicamente noxento, políticamente indecente e, desde logo, pensando, e o digo desde a posición do BNG, que esa é a proposta que vostedes traen hoxe aquí, que vamos sembrar máis odio, pero non imos facer nada para que os veciños e veciñas solucionen este problema, é terrible. Vostedes que presumen de tanta... Mire, cando nos denunciamos, estou me lembrando agora, o problema de inseguridade en Lalín, a primeira resposta que tivemos por parte de vostedes foi negalo, que eso era unha falacia do BNG, que non había esos problemas, e resulta que agora, obviamente, xa o debate se sitúa noutros termos, ninguén dubida que o hai, pero hai dunha minoría que actúa sobre unha mafia, sobre a inmensa maioría, independentemente da condición confesional ou nacionalidade. Vale. E vostedes, ante esta chulería de que se marcan, que supoño que vai fixada en base a pulserita de la bandera de España, o que lles toca a vostedes é o seguinte, que responsabilidade teñen vostedes? Pois, home, serán os responsables da policía local. Cal é a alternativa cos veciños e veciñas desta zona, pero do conxunto deste concello, reciben cando teñen un problema, ao chamar a policía local? Salta un contestador que lles di directamente chamen o 112 ou a Garda Civil. Isto é a xestión da que vostedes poden presumir e das que din que, bueno, como dixo vostede nese discurso de odio, recortes incluso, que eu non dubido que sexa así, nos corpos e forzas de seguridade. Se alguén recortou no plantel de policía local, foron vostedes. Se alguén fixo o ridículo máis grande no tema da policía local recientemente nos últimos anos, foron vostedes. Se alguén ten os veciños e veciñas de Lalín 5 de 7 noites sin policía local, son vostedes. Se alguén ten a maioría das tardes sin policía local, son vostedes. Entón, non xoguemos a demagoxia con temas que son moi serios. Vostedes di, seremos implacables. Implacables con que? Con permitirlle a Sareb, que, insisto, é a indecencia personificada da especulación, que siga décadas facendo o mesmo. Como pode vostede poñerse unha medalla de que gracias ás xestións de vostedes colocaron activos da Sareb no mercado? Pero vostedes a quen intentan engañar? Os activos da Sareb, se vostedes actuaran, terían caducada a súa licencia, como sabe de sobra. Caducada. A Sareb fixo e puxo no mercado cada valor, o sea, 2 edificios en concretos, en épocas... Mira, non é por nada, non é por chamarche a decir moito menos. Por que berras tanto? Bueno, porque son así. Pero non berras tanto. Bueno, pois vou berrar menos, pero... Escoitamos igual, entendemos perfectamente. Bueno, pois intentarei berrar menos, porque é que hai cousas que dora que tomadora de pelo. Entón, puxeron, e que vostede, de verdad, que se arrogue, que gracias a vostede conseguiron que estes edificios se puxeran a venta. É mentira, gracias a vostedes estes edificios non se puxeron en venta hasta que a Sareb lle interesou para vendelos a un maior precio a un paquete privado de empresarios. E vostede sabe que é así. E por qué? Porque obviamente tensionan o mercado e o venden a moito mellor precio e desde logo un precio que non é asequible para a maioría da poboación do noso concello. Mire,
eu contéstenos a unha pregunta. Se é como vostede di, por que non lle deron a caducidade a algo que por lei está máis que caducado hai moito tempo? Por qué? Que fixeron xa non antes, desde que nos yo dixemos, pero que desde que estoupou este problema, que fixeron? Que medo teñen? Que medo teñen? Porque xa será o colmo. Que vostede nos poda reprochar que facemos públicas as reunións cos veciños. Home, faltaría máis. Agardo que non teñamos que volver á época de ter que escondernos para reunirnos cos veciños e veciñas. Faltaría máis. Faltaría máis. Eu pregúntolle tamén que reunións mantiveron vostedes que di cos veciños e veciñas. Eles nos din que, desde logo, non. E as teñen solicitado por escrito. E supoño que a nosa responsabilidade é reunirnos coa veciñanza, pero a súa é multiplicada por 1000, vale? Porque son os que teñen a capacidade de solucionarlo, vale? Mire, eu creo que, desde logo, poden xogar con temas delicados, poden non facer para o que están cobrando, poden mentir, o sea, eu digo, vin onte, saíuse na prensa, vin onte nas redes, como incluso venden o tema da vivenda como unha das súas prioridades. Son, desde logo, vostedes sí que son unha máquina de marketing. Realmente, detrás de vostedes non hai absolutamente, nestes máis de 2 anos de mandato, ningunha xestión boa para este pobo. E unha vez máis neste tema, están favorecendo a unha minoría en contra da inmensa maioría. E o saben de sobra. E, por rematar, non me diga co tema da limpeza, porque, de verdade, algún veciño ou veciña que este escoitando isto, desa zona, e que debe ter unha indignación dicindo que teñen os mesmos servizos de limpeza que calquer outro veciño, é un insulto á intelixencia dos que ali residen. E non diga tamén que vostedes levan tempo, porque vostedes modificaron, ou tamén o negara aquí, o proxecto de urbanización desa zona. Para que modificaron? A quen querían beneficiar e por que está sin aplicar a día de hoxe? Moitas grazas, Paco. Ben, pois, para rematar, tócame falar a min, eu dei os tempo que ustedes... No, Alba non. César, falaron Paco e máis Rafa porque son os ponentes das mocións. Ben, e agora pecho eu e xa está. E despois ven a moción que é a moción do PSOE. E votámoslas por separado, que foi o que acordamos. Ben, eu quero empezar dicindo ao señor Cuña un tema que despois queda no tinteiro, por se eu quero dicir agora. Falan dixo de que nós vendíamos todo o vendible e moito máis. Eu digo que é lexítimo porque non hai un solo goberno que non venda o que fai ou que intenta facer, porque ás veces non o dá feito. Por lo tanto, xa digo, pero mencionou en concreto o polígono. Esqueceuse che poñer o tempo, digo, porque... Sí, pero Paco, eu se queres poño tempo, pero eu deixe 3 veces 3 minutos, pero 4. Digo que é que a mí non se me corta, porque dicía que mencionou en concreto o tema do polígono. Claro que vai lento, pero mira unha cousa. Cando na próxima xunta de portavoces, que espero facela se estamos todos disponibles na semana que ven, ou na outra máis, cando estemos todos disponibles, voulles comunicar algo do polígono industrial Alín 2000 que van flipar da reunión que tuve que a conselleira esta semana, precisamente, porque eu non contaba con tanto, asegúrollelo. Mire, voulle dar plazos e todo. Por lo tanto, que vendamos, home, vendemos, é lexítimo, pero tamén o traballamos, porque eu traballei, non asegúrolle que o traballei, e traballei na conciencia. Vale, pero quero lle dicir de que vendémolo, pero traballamos, eu creo que, a ver, non vou ser, eu non son imparcial, pero eu creo que traballamos máis do que vendemos incluso, pero bueno, a ver, cada un atende as cousas según van. O polígono, claro que era unha asignatura, pero cando lles poña encima da mesa, e non o sabe nin o goberno, sabe solo Pablo, que veu comigo a onda conselleira, cando lles diga como está todo o proceso, porque eu realmente iba ca idea de pedilo, pero de conseguilo non exactamente, unha parte. Entón, eu lle comentarei. Hai algunhas cousas que non vai depender, que non son unha cousa eu que quero facer a conselleira e outra cousa eu que lle vai deixar facer Facenda, pero quero dicir que por aí vamos tiros. Ben, con respecto ao tema este que nos ocupa destas 2 mocións, a ver,
Meu abuelo, en paz descanse, cando dicíamos que había que fazer unha cousa para que a fixeran outros, dicía meu abuelo, eso está moi ben, levántense e vayan. Claro, é que mandar hor máis é caralludo, pero facelo dá traballo. E nós estamos intentando facelo. E eu, dunha maneira telegráfica, para non alongarme, porque vou dicir o mesmo, pois quero dicir con respecto a isto unha serie de cuestións que, como digo, vai ser a nivel telegráfico. Despois, se queren, eu non teño inconveniente en explicarlle polo mío. Primeiro, a Sareb hai que darlle de comer á parte. Vale? Pero, desde logo, non é santo da miña devoción, nin de vostedes, pero da miña tampouco. Por lo tanto, hai que darlle de comer á parte. E quero dicir a Alba que a Sareb rixia o PSOE nestes momentos. A ver se aquí, parece que aquí querense botar os cuellos ás escopetas. A Sareb, Alba, rixia o PSOE. E o que está pasando ca Sareb e os abusos da Sareb é responsable o goberno da nación. E a nós chuleounos, en palabras domésticas, chuleounos. Que ocorre? Houve un momento e houve un punto de inflexión donde demos buscado unha fórmula para apretarlle os tornillos, que non é fácil. E como a negociación que estamos facendo ca Sareb agora é razonable, non vou a dicir máis, pero vou a contar, cando sexa contable, como lle apretamos as carabillas a Sareb. E como digo agora, non podo dicilo, non porque sea un secreto de Estado, sino que non quero que se estropee o que temos falado ca Sareb. Pero a Sareb houbo que apretala, porque senón non soltaba prenda. E chuleábanos. E máis, nos dirixémonos a eles a través dun correo electrónico, que o contestaban cando lle daba a gana, se o contestaban. Era infumable que un banco, que a Sareb, da Administración do Estado, que ningunea tanto a un concello. Por certo, a Lalín e aos outros tamén, porque eu cando vi outros alcaldes e lle preguntaba, todos teñen o mesmo problema. Por lo tanto, Alba, en vez de agarrar e botarlle a culpa aos demais, e botarnos a culpa a nós, parte dos problemas que hai en todo aquilo ven orixinado porque o goberno do Estado, que está desaparecido, non fai os seus labores. E a ministra de Vivenda pasa absolutamente de todo. E, é de traca que o PSOE diga que é un goberno comprometido ca vivenda. Ai, Jesús. En 7 anos, veremos. É o que digo eu, levántense e vayan. Porque din que van facer, vai ser a prioridade. E como se demostra, se non fan unha sola acción. Alba, a acción máis pequena vale máis que a intención máis grande. Predicar é unha cousa, dar trigo é outra. O mérito é buscar un equilibrio entre predicar e dar trigo. Por lo tanto, a responsabilidade da Sareb é do PSOE, que quede claro. Segundo, dice o Bloque Nacionalista Galego, e máis tamén Joín Cuiña, pero máis de refilón, que caducar a licencia. Miramos pros e contras. Eu mandei llevar esas amenazas a Sareb de que iba a caducar a licencia, por escrito. Pero, cando vin a contra, dixen, a ver se damos negociado, que é moito mellor. Caducar a licencia significa, se caducamos a licencia dese edificio ou de outros, significa empezar de novo. E resulta que ese edificio, que a licencia que ten, como cambiou a normativa, non se lle pode dar mínima licencia. Co cal, se lle caducamos a licencia, só queda derrubalo. A opción, só queda derrubalo. A opción que eu considero que é moi perigosa, porque, primeiro, fainos falta vivenda na Lalín. E eu creo que se vai conseguir que eso sexa un edificio útil. Xo miraron técnicos, incluso con algún que me enterei que fora por ali, falei con el, xome que o edificio que está en perfecto estado, que os ladrillos están mal, pero que as placas e a fundamentación que xo miraron é que vale perfectamente. É dicir, o principal vale, polo tanto, é recuperable. Entón, derrubalo, aínda que queda moi bonito decir, si é mellor derrubalo, decía vostede que algún veciño decía, claro, porque así lle quitar vistas. A ver, por favor, sexamos serios. Eu acórdome cando o edificio medio rural que se está facendo ali, pois tamén viñeron falar comigo algúns veciños que lle quitaba algo de vistas ali a 20 metros. A ver, non é serio. É dicir, eu entendo que somos egoístas e tamén a mí me gustaría moitas cousas, pero que non é de recibo. Por lo tanto, eso non é certo. Ali, caducar aquelo e tirar aquelo é un problemón para o Concello, pero tamén para a Sareb. Pero a que a Sareb, que mar lle dá? Se dalle igual, que é unha cousa...
perder millóns, importa un pimiento, fan o que lle dá a gana. Encima chuléanos. Ata que xa lles explicarei o resorte, por onde eu os atornillei. Entón, eu creo que agora estamos no camiño. Pablo fixo centos e centos de xestións. Que ocorre? Como moitas delas foron infrutuosas, tampouco as imos decir. Entón non decimos nin as frutuosas, nin as infrutuosas. Pero por cada frutuosa que houbo 10 infrutuosas. Non me sale agora. Infrutuosas. Así que estamos no camiño de solucionar aquilo. Que é un problema que saben vostedes que é un problema que ocorreu en Lalín como ocorreu en moitos outros sitios onde había crecemento de vivenda. Cando veo a crisis, pois levou por diante a moitas empresas. A ver, Paco, é injusto que ti afirmes o da limpeza. O que é o trozo de rúa está como tantas outras rúas que hai en Lalín, como a centros de rúas que hai en Lalín. O problema é o que hai de arredor, pero é que a xente chámalle, mete todo no mesmo cesto. E xa lle explicou Pablo, non é o mesmo cesto, non é o mesmo a rúa que hai por diante, que pode haber, non sei se hai algún problema en algunha farola, e que pode haber algunha baldosa que se move, 2 ou 3, como en centos de calles de Lalín, en centos de calles de Lalín. Ali o mantemento da rúa, diste, algún estará botando as maus á cabeza, porque vos que as bote, porque eu estuve ali, eu tamén estuve ali. Entón, aquela rúa podía estar máis limpia, sí, pero aquela rúa está como moitas outras de Lalín. Cal é o problema? Que é o que avinagra todo, que o contorno que está sin desbrozar, responsabilidade non do Concello, senón dos que teñen a propiedade, está sin limpar. E nós queremos arreglar todo dun golpe. E agora temos un plan para arranxar todo dun golpe. E vamos a intentar legalizar definitivamente a urbanización, se a cousa vai por o bo camiño non vería problema, para poder abrir a rúa e para poder facer todo. Por que non recollemos a urbanización? Porque se a recollemos, quédanos un aval de 100 e pico mil euros, quero recordar. Quédanos un aval que o temos, que o podemos executar cando queiramos e, obviamente, se fai falta, executarémolo. Pero hai un tema que dice vostede, é que perderon cos veciños e recuperar, perderon cos veciños e recurriron. Non, é mentira. Nós non perdemos nin ganamos. A sentencia que houbo non favorece a ninguén, nin ao Concello, nin ao propietario, nin aos veciños. E a sentencia que dice de rebeixar aquel muro, que se sigan insistindo, vámoslo rebeixar, é unha temeridade, porque se rebeixamos aquel muro, os nosos técnicos di que se pode barrigar todo. Entón, nós que lle dixemos ao xulgado, oiga, mire usted, executar esa sentencia pode supoñer un mal moito máis grande, e pódese desbarrigar aquelo. E nós non queremos facelo. Pero se usted nos obliga, vámoslo facer. Entón, que ocorre? Se ratifican a sentencia e nos din que hai que poñer o muro en vez de ter así, onde estaba inicialmente, pois, sabe que vamos facer? Vámoslo executar, pero probablemente co aval que temos, pero poñéndolle por escrito ao xurado que nos desentendemos da responsabilidade que poida haber se aquelo se barriga. Vámoslo decir porque é verdad. Aquela sentencia non beneficia aos veciños, non beneficia a ninguén, porque aquilo se barriga é un problema para todos. E aquilo foi feito da maneira que foi feito, e pasou o que pasou. Pero claro, se non fundira a empresa, era de outra maneira e así é de outra. Por lo tanto, nós temos o aval guardado para executar esa sentencia que esperemos que se pronuncie rápido, que se nos din que hai que facelo, nós facémolo. Pero é unha auténtica machada. Pero se nos obliga o xulgado non hai ningún problema. Iso sí, diremos, o que pase aquí non é responsabilidade nosa. Ese é o que imos decir. Por lo menos é o que me din os nosos xurídicos. Así que, por que non a recollemos a urbanización? Porque ten ese hándicap, e que en teoría vai se solucionar, e despois xa recollemos todo. E agora mesmo Pablo está traballando, eu aí quero felicitalo, porque non vos podedes imaginar as voltas que lle leva dado a eso. E buscou tres solucións distintas e viables. Entón vamos ter un plan A, un plan B e un plan C. E a min gustaríame, eu quero me comprometer, pero dentro da parte que nos toca ao Concello, porque o do fora non é noso. E neste mandato, que queda aquilo finiquitado en perfecto estado de revista. E quedan 2 anos, pero para todo, incluso, a ver, o Sareb agora vai vender o edificio. Eu dixenlle, mira, ou vendo, se non lle dan os 500.000, foi baixando, o Sareb empezou con 1,5 millón de euros, foi baixando, bum, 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 e agora tiño en 500.000. Non, é que tenemos máis ou menos en 500.000. Ben, agora parece ser, porque é de palabra,
eu non o vin, que ten ofertas, un par delas, pero menores dos 500.000 euros. Entón eu dixenlle, mire, se ustedes o queren vender en menos deso, véndano. E se non o queren vender, o Concello recolle o pael para entregarlo á Xunta de Galicia, para que fagan vivendas. Pero eu quero que mo entreguen, non pagarlo, porque senón vai generar un problema. Porque senón van ter un problema que nós vamos ir contra ustedes por terra, mar e aire, e ustedes non están cumplindo o seu cometido como é debido. Entón, ao final, como non están cumplindo o que é debido, agora teñen algo de medo. Por que? Porque deronse unha serie de circunstancias e topamos un resorte. Entón, bueno, cando te explique entenderás que ten medo. Non a Sareb, o responsable da Sareb. Cando te explique, e te explicarei con pelos e señales, aseguroche que xa che direi se ten medo ou non. Eu agora o que espero é que, agora, como eles teñan posto os 500.000 euros, teñen que rebaixarlle a cuantía para poder adxudicarlle a unha empresa. Entón, para poder adxudicar a unha das ofertas que hai. Se o fan, pois estupendamente, ningún problema. Se non o fan, teñen un problema. Así que eu espero, porque eles para cambiálo teñen que ter un consello, un acordo dun consello, bueno, un órgano rector que ten a Sareb. Será. Entón, eles teñen que ter ese acordo, dixéronnos máis ou menos 20 días, que a ver como tal, e se o adjudican a unha persoa, a unha empresa, reuniremos con esa persoa, que obviamente se o comprou vai estar interesado en facer aí as 40 e pico viviendas, e reunimos ca empresa e intentaremos axilizar todo, dentro do legal, facilitando o que haxa que facilitar para quitar de ese mamotreto, porque é un mamotreto, e tamén encima 40 e pico vivendas veñenos moi ben, como nos veñen ben as que hai ao pé do antigo ambulatorio, porque poñense ao mercado 40, 50, 60 e pico vivendas máis as da Xunta, estamos en 100 e pico. O que quero dicir é que unha cousa da que nos acusaba, creo que era Paco tamén, de porque lle demos licencia de ocupación ao primeiro edificio, ao edificio da mina. O non darlla era un problema para os veciños. Había veciños... Pero ti comentaches... Bueno, eu que quero dicir é que nós demos a licencia por responsabilidade, non porque lle quixéramos dar, porque a opción era pasar o que pasou. Mira, ali ao pé do ambulatorio, a empresa non pideu a licencia de ocupación. Obviamente non a pideu, non lla demos. Ao final veu Sareb e incautou todo. E aliou moita xente particular que perdeu pasta. Ali iba a pasar o mismo. Que ocorre? A diferencia é que ali si pediron a licencia de ocupación. E sabendo que había problemiñas por ali, dixemos, vamos darlla para que non queden co aire a pasta que le van entregado con anticipo a cuenta, pois na perdan. Por iso lle demos. E non nos arrepentimos. Que a min que a licencia de ocupación podíase retrasar máis. Bueno, se se retrasa un pouco máis, xa pilla todo Sareb. Por lo tanto, creo que aí non temos un pecado, senón unha virtude. Por lo tanto, arreglado co Sareb, polo menos de palabra, con boas palabras. E agora eu teño que dicir que a Sareb, desde hai un tempo esta parte, parece que está sendo razonable. Hasta a responsable de relacións institucionais ofreceuse a falar por teléfono, por aí que non podes falar nin por teléfono con ninguén, porque non existe, é unha cousa, eu do Sareb de verdade que non entendo. Pero, bueno, eu teño que recoñecer que agora parece que as cousas se están encarrilando. Se a Sareb vende ese edificio e ven un promotor que obviamente eso non o compraría para desenrolalo, vamos desenrolar aquela zona, vamos a acabar ca urbanización, vaise o propietario vai ter que limpar todo e a partir de aí, cando yo entreguen ao Concello, o Concello xa é o responsable do mantemento, cando nos o collamos xa é o responsable do mantemento de toda a área, que agora mesmo non o é. E é unha área bonita que interesa tela en perfecto estado de revista. Por lo tanto, a ver, eu xa lles digo que é a nosa obrigación intermediar. Estámoslo facendo o mellor que sabemos, pero non é un tema fácil. Non é un tema fácil porque temos moitas paus na roda. Tuvemos moitos paus na roda en todo o tempo. Que cabrón. Ben, remato dicíndolles, votamos en contra, pero non porque non estemos convencidos, non. Votamos en contra porque eu vexo as mocións demagóxicas.
porque saben vostedes que as acusacións que nos fixeron aquí, pois, bueno, pero a responsabilidade que nos puxeron aquí non é nosa. E xa o colmo é a intervención de Alba como botándose fora cando é fácil que chama a ministra de Vivienda e que lle diga que poña fin a eso. E xa estaba. Pero, bueno, eu creo que ao mellor a ministra de Vivienda tampouco lle colle o teléfono como non nos colle a nosa Sareb. Bueno, a Alba creo que tampouco lle collería. Así que, sin máis, pasamos a votar. Primeiro votamos a moción de compromiso, César, e depois votamos outra. Entón, votamos a moción de compromiso. Alba vota a favor as dúas. Marcos. Sí, xa está. Votos emitidos 19. A favor, compromiso o PSOE e o Bloque. En contra, 11 do Partido Popular, queda rexeitada. E agora votamos a moción, o punto 8, que é a moción do BNG. Carmen Canda. Agora xa me saleu. O mesmo resultado, 19 votos emitidos, 8 sí, 11 non, 9 sí, que conta o de Alba, que aquí non o conta a máquina, abstencións 0, queda rexeitada. Imos ca moción do PSOE en relación ao proceso de selección da Policía Local. Quen defende eso? Ten a palabra Anxo Álvarez. Vale, moitas gracias. Vou a ser moi breve, entonces, antes de nada, pois, quero aproveitar esta intervención para felicitar a banda de Vilatuxe polo primeiro posto no certame de bandas de Valencia. E tamén é un debate que ten que ver coa seguridade, entón tamén quero aproveitar antes de expoñer a moción para, polo menos, eu expresar a miña condena ás palabras de Pablo, que me parecen moi responsables, isto de que entra quen lle dá a gana e fai o que lle dá a gana. A min non me fai gracia, Belino, a min de verdad que me pareceme moi irresponsable. Entonces, bueno, expresar a miña condena. Non somos a primeira vila de Europa que recibe inmigrantes, é algo que leva pasando durante décadas. Sabemos o que pasa cando se traballa na convivencia, na integración, e sabemos o que pasa cando se difunden este tipo de discursos, como que acaba de facer Pablo. Entonces, polo menos que quede constancia. E tamén cando hai xente que os banaliza, como acaba de facer Abelino. Pero, bueno, vou entrar en materia na moción. Como digo, non me vou estender demasiado, porque os motivos polos que traemos esta moción aquí eu creo que son de sobra coñecidos por todos. O pasado 12 de xuño, 247 persoas presentáronse a un proceso de selección organizado polo Concello para cubrir 3 plazas de axente no Corpo de Policía Municipal. Os aspirantes denunciaron irregularidades nestas probas de acceso e, como consecuencia, 5 días máis tarde, o día 19, pois o Concello viuse na obriga de anular a convocatoria. Toda esta historia deixa 3 damnificados claros. En primeiro lugar, os 247 aspirantes que tuveron que facer o esforzo, preparar esta proba. En moitos casos, tuveronse que desplazar a Lalín, non eran de Lalín. E eu entendo que ten que ser moi frustrante preparar, facer este esforzo, preparar este exame e chegar aquí e comprobar que o exame que teñen diante está cheo de irregularidades e que ninguén se molestou en repasalo. É probable que moitas destas persoas seguramente non se volverán a presentar a este proceso de selección. En segundo lugar, queda moi tocada a credibilidade do Concello, que debería garantir un proceso de selección rigoroso, transparente e imparcial, e a verdade é que non foi capaz de facelo. E máis en algo tan sensible como o Corpo de Policía Local. Eu creo que aí deberían ser especialmente escrupulosos. É moi difícil explicar un erro, pero aquí é máis difícil explicar toda a cadea de erros que se produciu neste proceso. E, en terceiro lugar,
outros damnificados pois somos os veciños e veciñas de Lalín, porque este contratempo pois retrasa a incorporación de 3 axentes precisamente nun momento no que o debate sobre seguridade pois está neste pleno, está na rúa e está en boca de todo o mundo. Moitas tardes, moitas noites, como se dixo aquí, non hai policía municipal en Lalín e os veciños e veciñas de Lalín gustaríalles ver policía municipal paseando polas rúas de Lalín, porque está ampliamente demostrado que é o corpo máis eficaz para traballar na prevención da criminalidade, Isto é especialmente grave, ademais, porque todo isto podíase ter evitado porque en Galicia existe un organismo que é a Academia Galega de Seguridade Pública que se encarga de realizar estes procesos de selección de maneira gratuita para os concellos, sin ningún tipo de coste, e que, ademais, pois garantiza a transparencia e a rigorosidade no proceso. De 126 concellos galegos que teñen corpo de policía local, 97 teñen delegadas as competencias de selección de personal na Academia Galega de Seguridade Pública. Ningún concello, ou prácticamente ningún concello de máis de 20.000 habitantes, Lalín é o único concello, ou prácticamente o único concello de máis de 20.000 habitantes que non ten delegadas as competencias de selección na Academia Galega de Seguridade Pública. Eu creo que este dato xa de por sí pois di bastante. Nós o que pedimos, en primeiro lugar, é que se convoquen canto antes un novo proceso para cubrir as prazas da xente de policía local, para reforzar o servizo canto antes e para atender as necesidades de seguridade. E tamén propoñemos dúas medidas, eu creo que moi sinxelas e moi sensatas, pois para que non se volva a repetir esta situación. A primeira sería adherirse ao convenio coa Xunta de Galicia para delegar na Academia Galega de Seguridade Pública a selección de personal de policía local en futuras convocatorias e a segunda pois sería a elaboración dun protocolo interno de control de calidade para todos os procesos de selección realizados polo Concello de Lalín. Moitas gracias. Gracias, Anxo. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Ten a palabra Ariana. Grazas. Eu vou intentar ser breve, vou lembrar que había respostas en negrita, preguntas que parecían confusas e preguntas repetidas. Os propios afectados chamaronlle chapuza. Entón, que o Tribunal Calificador nos diga que o 25%, unha de cada 4 preguntas, era susceptible de ser anulada, a mí pareceme, pois, como mínimo, unha vergonza, porque se non se dá feito unha cousa, pois mellor será delegar e que a fagan outros, eu creo. Eu penso que, volvase ou non facer o exame, temos que facer un pouquiño nós, como Concello, vostedes como Goberno, exame de conciencia, e pensar que 247 persoas de Galicia se desplazaron aquí para someterse a esta proba, co que iso supón, tanto a nivel de traslado como a todos os niveis. Entón, que isto se desenvolva con transparencia e con equidade é o mínimo. No Estatuto Básico do Empregado Público, que regula eses accesos, e aparte na lei autonómica para estes accesos da Policía Local, di que se debe garantir a concorrencia aberta, a igualdade de oportunidades, etc., baixo transparencia e imparcialidade. Entón, é que temos unha falla, eu creo, total e absoluta de garantías neste proceso selectivo, e con este exame foi unha evidencia. E eu non sei que é peor, que sexa por incompetencia, que me parece moi grave, porque que ninguén faga un control sobre isto é unha auténtica vergonza, ou que sexa adrede, que eu vou tratar de pensar que non o é, porque se é adrede xa é para meterse debaixo dunha mesa e correr un tupido velo. En calquera caso, deixa unha imaxe do Concello totalmente lamentable, vergonzosa, e diso son vostedes responsables, finalmente. E eu, a pregunta que fago é que tipo de medidas se van tomar de cara ao próximo exame, porque, evidentemente, hai danos múltiples, un danado é o Concello, e a imaxe que damos, outros son os aspirantes, evidentemente, e outro que hai unha ralentización do proceso e do relevo necesario, que é evidente que é necesario, porque temos unha infradotación clara.
Eu creo que se necesita unha xestión profesional que non se deu, garantista que non se deu, e que se lle supón a unha administración de calquera tipo, tamén a local, e que a de Lalín non ten. Entón, eu a reflexión que fago é que a transparencia e a imparcialidade nunca foron unha especialidade do Concello de Lalín. E tampouco é o de non usar o dedo índice da man dereita. Iso tamén se lle dá bastante ben. E con respecto a todo o que dixo Pablo, e non quero que isto quede sin facer unha aclaración, eu voto de menos a política social. Política social. Integrar, non excluir. Simplemente, así que lle desexo a Avelino que teña máis acertos dos que tivo este seu compañeiro nesa súa intervención. Nada máis e moitas gracias. Moi ben, Ariana. Turno de intervención para Compromiso. Ben, bos días a todos e a todos. Tes a palabra, Iria. Sí. Nada, dicir xa de primeiras que dende Compromiso por Lalín queremos deixar claro o noso apoio a esta moción que presenta o Grupo Socialista e creemos que non se trata dunha cuestión política, senón dunha cuestión de sentido común, responsabilidade e respeto tanto á veciñanza como ás persoas que se presentan a unha oposición. O que pasou no proceso selectivo de policía local non pode volver a repetirse. Cando falamos dun examen oficial que decide o futuro profesional de moita xente que afecta a seguridade do noso pobo, temos que actuar con seriedade. Un erro, como de destacar tipográficamente as respostas correctas nun exame tipo test, non é só unha anécdota. É un fallo grave que dañou a imaxe do Concello e xerou incerteza entre os aspirantes. E a cidadanía demanda seguridade, rigor e confianza nas institucións. E non podemos permitirnos que erros deste tipo atrasen a incorporación de novos axentes nun momento no que é evidente que a nosa policía local necesita reforzos urxentemente. Pero, sobre todo, non podemos permitirnos poñer en dúbida a limpeza, a equidade e a profesionalidade dos procesos de selección pública. Está claro que aquí non buscamos culpables, pero sí de facer algo de autocrítica e poñer solucións en riba da mesa. Esta moción vai nesa mesma dirección. Pedir que se convoque un novo proceso canto antes, delegar na Academia Galega de Seguridade Pública como fan a maioría dos concellos, porque para iso está, para garantir procesos profesionais e imparciais, e establecer controis internos para que isto non se repita, non son medidas lóxicas, necesarias e urxentes. Aquí estamos para mellorar o funcionamento do Concello, non para tapar os erros nin para mirar para outro lado. Así que, polo tanto, como grupo comprometido co noso pobo, votaremos a favor desta moción e esperamos que o grupo municipal tamén este á altura. Nada máis, gracias. Gracias a ti, Iria. Turno de intervención para o concelleiro de Seguridade, Pablo Areán. Sí, antes de nada, en resposta a Anxo, miren, Anxo e tamén os señores do BNG que aludiron ao mismo. Eu fixen referencia ao descontrol tremendo que teñen en política inmigratoria. Non falei nin de vos nin de malos. Todo o demais é un invento seu e falaron vostedes con demagoxa. Pero como nesta mesma moción, realmente vostedes o que fan é embarullar a propósito. Miren, nos iniciamos un proceso para a contratación de 3 novos policías, que é o máximo que nos permitía a taxa de reposición, que ese sí que sería o tema a debater. Designouse un tribunal composto por persoal do Concello e de outras administracións diferentes que son os encargados de levar adiante este proceso. E durante a celebración do exame teórico, no momento de entregar o examen, algún dos participantes apuntou que había algunha das preguntas que tiña algunha letra da resposta un pouquiño máis grande que as outras, casi imperceptible. O tribunal comprobou que efectivamente isto sucedía en todos os exames por igual e optouse por anulalo. A que se debeu? Parece que, ao preparar a proba, os membros do tribunal traballaron con diferentes programas informáticos. Ao pasar dun a outro, a impresora, no momento de imprimir, detectouno como texto distinto e imprimiu con esta pequena diferencia, como digo, imperceptible. É dicir, o motivo do erro foi puramente técnico, informático, concretamente. Cando nos lo comunicaron, actuamos inmediatamente, consultouse e a recomendación foi anular a proba para garantir os dereitos de todos os aspirantes por igual. É dicir, a anulación do exame foi un exercicio de transparencia e demostra o compromiso do Concello coa legalidade e a equidade. E poñer isto en dúbida está fora de todo lugar.
Por outra banda, a autonomía municipal para xestionar os procesos selectivos está recoñecida legalmente na Lei de Coordinación de Policías Locais de Galicia. Así elixe facelo Lalín como tamén outros concellos galegos. Outros elixen facelo a través da GASP, e parecenos moi ben. De todos modos, tampouco é unha garantía de que non haxa problemas. De feito, o último proceso tamén está recorrido. De todos modos, tamén, señores do PSOE, queden tranquilos que lles trasladaremos tanto á GAS como á Xunta de Galicia o recoñecemento que lle están a facer polo seu bo facer. Insisto que a repetición do exame é suficiente garantía para que todos os participantes compitan en igualdade de condicións, pero o que realmente debería estar en debate é a falta de medios cos que contamos tanto os concellos como a Garda Civil. A Garda Civil ven de anunciar que incorporará 3 novos axentes en prácticas en Lalín, benvidos sexan, seguro que axudan a aumentar a seguridade no noso concello, pero tanto a Garda Civil como a nós temos o mesmo problema de falta de persoal. Chámase taxa de reposición e vostedes néganse a modificar esta taxa que nos permitiría contratar a máis policías. Vostedes, señores do PSOE, foron os únicos que non apoiaron a nosa moción para solicitarlle ao Goberno do Estado. Non te preocupes, non te preocupes. Quer máis tempo? Sí, tranquilo. Espera. Pablo. Tes a palabra? Non, dicía que vostedes foron os únicos que non apoiaron a nosa moción precisamente para solicitarlle ao Goberno que modificara esta taxa. E sinto moito, e seguro que non é así, pero parece que vostedes o único que lles importa da Policía Local e da seguridade en Lalín é todo o ruído e o envolvente, a envoltura que teñen ao redor. E por iso votaremos en contra desta moción. Moitas grazas. Gracias, Pablo. Turno para Anxo Álvarez. Moitas gracias. Vamos a ver, primeiro, imperceptible non sería o erro cando se detectou. Eso por unha parte, non? E só faltaría que non anulasen o proceso selectivo despois das denuncias dos aspirantes. É tremendo que recoñezan erros na xestión, pero que non fagan ningún tipo de autocrítica e que insistan no erro. É certo que o home é o único animal que tropeza 2, 3 ou 500 veces na mesma pedra. Bueno, vostedes verán, non son capaces de facelo, bueno, pois insistan. Que concellos non delegan na Axencia Galega de Seguridade Pública? Cales, de máis de 20.000 habitantes? E por que non delegan? Ten os datos ou... Bueno, en fin, si quere falar da taxa de reposición, sin problema, falamos da taxa de reposición. Podemos falar de Torrevieja, Alicante, que acaba de sacar un proceso selectivo para 44 axentes de Policía Local, que son 38 por riba dos que permite a taxa de reposición, argumentando un déficit estrutural, presentando un informe facultativo na subdelegación de Goberno, non facendo unha moción no pleno, enviándolla a Pedro Sánchez. Pode consultar, porque ademais é un concello do Partido Popular. Se é fácil, está en prensa. Fagan ese traballo e o mellor, se vostedes argumentan e saben explicar que non son capaces de cubrir turnos, o mellor consiguen que a subdelegación, que o Goberno de España lles autorice contratar por riba da taxa de reposición como están facendo outros concellos. Moitas gracias. Ben, non se contenta quen non quere. Mire, señor Álvarez, cando hai un tribunal, se hai calquer problema co tribunal, o tribunal intenta arreglar o mellor posible. Pero vostedes o único que lle interesa é botar basura sobre nós, sobre o goberno. Saben vostedes que hai un montón de procesos selectivos que están recurridos. Fagos a Xunta, fagos a Diputación, fagan os concellos de toda España. Por lo tanto, cando hai un problema en calquer tribunal, o tribunal toma unha determinación. Obviamente, como explicou Pablo, como comprenderán, na idea tan torpe como para querer que se vexan as respostas nun papel. Obviamente é porque houve un fallo informático, obviamente, porque senón é do género parvo. Quéreme dicir que responsabilidade temos aí o goberno de Lalín? Digo eu, ninguna. Pero vostede é tan demagogo porque pertenece a un partido que a demagoxia está por encima de todo e, por suposto, da verdad. Oiga, mire,
somos conscientes de que hai pouca policía local, pero nós queríamos que o galla nos deixaran secar 10 plazas de golpe. Sabe unha cousa? Este ano podemos quitar 3 e po ano podemos quitar 2, na máis. Si por o goberno fora, nós teríamos suficiente policía local para poder ter, como tuvemos durante moitos anos, servicio 24 horas, que a nova normativa, porque agora para ter servicio 24 horas fai falta máis xente que facía falta antes. Por lo tanto, nós queríamos ter o servicio 24 horas? Sí. Facémolo por aforrar? Non. Non o facemos porque non nos deixa o goberno do Estado, non nos deixa o goberno do PSOE, non nos deixa un goberno que está única e exclusivamente, Anxo, única e exclusivamente, a manter ali un tipo na Moncloa, que o resto importa lle un pimiento. Mire, unha vez, é que, a ver, non quero... Non quero, porque é unha anécdota que pasou aquí en Lalín. Entón, a ver se por aí, se alguén se vai dar por aludido. Ben, a xente, os que estábamos no rural, había que ter un cura na casa. Entón, alguén dunha parroquia de Lalín, X, pois mandou o fillo a estudiar para cura. Eu tamén fui por eso, pero a mí non me pasou esa anécdota. E mandou o fillo a estudiar para cura. Entón, cando estaba para recibir as órdenes menores, é dicir, cando estaba para dicir misa, deixou o seminario. O home gustaban as mulleres e gustaballe non ser cura. Entón, pois deixou o tema ese. E iso provocou un fondo pesar en toda a familia. En esa casa había unha señora solteira que iba cas vacas por ali, era así moi religiosa. Entón iba chorando cas vacas. Ai, Jesús, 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 que desgracia a nosa. Ai, Dios mío, mira que desgracia nos veu. E o noso sobrinhiño, pois mira, botouse de cura, tendo xa todo feito, despois de estudiar tantos anos. Entón un veciño dali díxolle, pero fulana, se non tiña vocación, que queres que fixera o rapaz? E dixo, cala, fora el cura inda que condenara a 7 parroquias. Esa é unha expresión daqui que pasou en Lalín, nunha parroquia ali moi cerca de min, e que reflexa o que está facendo o PSOE. Vos inda que condenedes toda España, o peor do peor, solo por estar en Moncloa sodes capaces. Tamén os vosos socios, incluído o BNG, porque sabes unha cousa? Como dixo un de Converxencia, da antigua Converxencia, ahora Junts, díxolle a alguén, amigo meu persoal, oye, ves como mantedes a este tipo ali que non ten escrúpulos de ningún tipo? Sabes cal foi a expresión? É que nós imos no paquete, porque se provocamos que haxa eleccións e goberno do Partido Popular e se necesita o apoio de Vox, a nós non temos nada que pintar. A nós non é que nos ilegalicen, que non poden, pero a nós, si poden, métenos no peor dos sitios. Por que? Porque non pode ser que desde Junts, desde os... Todos son chantajes permanentemente. Pero que ocurre? Van todos no paquete. Entón, a ver, Anxo, non me pode vostede dicir no Concello de Lalín, o sea, pode facelo, pero eu non me parece razonable, que diga que nós non temos policías porque non queremos, nós non temos policías porque non nos deixan. Dime agora que hai un ayuntamiento do PP que presentou un recurso. Pois sabe unha cousa, voulle coller a palabra. Señor concejal, tome nota dese Concello do PP, contacte co seu concelleiro dese goberno, colla copia desa petición que lle fai a súa delegación do goberno e nós imos facer a mesma. E cando nos autoricen, felicitareino. E se non nos autorizan, direille que vostede é un demagogo. Vale? Así que, señor... Vale, ímolo facer. Estou yo dicindo, ímolo facer. Porque, a ver, se lle autorizan a ese concello, autorizaránnos a nós. Porque a nós, se nos autorizan, agora mesmo, nós non sacaríamos por ano 2 plazas, que imos sacar por ano 2 plazas. Nós para o ano sacaríamos 7 ou 8. Aseguro yo. Así que eu asegurolle que non é cousa que nós non queramos. E remato dicíndolles, a ver, vostedes, eu sei que son xente normal, xente de ben. Oiga, poñan un pouco de sentidiño tamén na parte que lles toca no seu partido. E procuren que se fagan as cousas como é debido, pero sobre todo non nos boten a nosas culpas
do que fan outros mal, porque a taxa de reposición en policía é do 100%, pero a nós non nos chega ao 100%, porque se ten que jubilar un para meter outro, seguimos tendo poucos. Entón, nós necesitamos máis taxa. E quen non nos deixa? O goberno do PSOE. É o que non nos autoriza. E agora vamos facer como ese concello, e se nos autoriza, xa lle garantizo que imos lle pedir 10 plazas, polo menos. 10 plazas. Vamos ter unha policía local sobradamente dotada. E se non nos autorizan, vostede debería, eu non digo presentar a demisión do PSOE, pero si debería, debería coller o carné do PSOE e trituralo, Bueno, bromas aparte. Eu que quero dicir, remato, Rafa, remato dicindo unha cousa. Remato porque tamén xa remato a pleno. Remato dicindo unha cousa. Vostedes moito lles gusta acusarnos do discurso do odio. Pero se nos coñecen. Aquí coñecémonos todos, sabemos dos defectos e das virtudes, máis ou menos. As virtudes menos, os que son contrarios, pero os defectos sí os sabemos. Os contrarios e os propios. E todos temos defectos, os que estamos aquí. E todos temos virtudes, os que estamos aquí. E mire, nós non xeramos odio. O que ocorre é que é moi fácil dicir que o PP fai un discurso do odio. Mire unha cousa, Rafa mencionou nunha moción de Sareb. Os galegos fomos emigrantes, pero nós cando chegábamos a un sitio, que iso tamén había que poñelo, nós éramos moi conciliadores. Nós somos unha xente moi tranquila e chegábamos a un sitio e íbamos a traballar do que houbera. E que facíamos os galegos? O que non querían, por favor, déixeme falar a min que vostede saca o que lle dá a gana en cada asunto e eu o escoito estoicamente, vale? Así que, por favor, digo que Anxo mencionou neste punto, por iso quero sacar, e Cuña mencionou antes. A ver, mire unha cousa. Nós os galegos fomos traballar. Respetábamos o país onde íbamos. E, como tiñamos unha forma de vida, gustábanos unha comida especial, facíamos centros galegos, con noso esforzo, facíamos centros galegos para ter, digamos, a nosa particular diversión. E íbamos ali a traballar e a facer o que non querían facer os do país, vale? Pero aquí é o que tamén hai que facelo. E aquí hai traballo na construción, hai traballo nas gandeirías, hai traballo na hostelería, neses 3 sitios hai moito traballo, pero non o queren facer, tampouco moitos estranxeiros, algúns sí, pero outros non. Entón, que ocorre? Algún parece que lle interesa máis vivir de prestacións sociales que do traballo. Ese é o problema que hai. Entón, mire unha cousa. Nós aquí temos suficiente traballo, para... Non te poñas a irada, Ariana, por favor, que ti eres capaz de sacar un foco nunha tienda de comestibles e non pasa nada. Entón, pois deixa que os demais teñan o mesmo dereito que a ti. A falar o que estimen oportuno. Entón, por favor, xa está ben dos discursos que nos queren atribuir ao PP dos discursos do odio. Nós non facemos ningún discurso de odio. Nós o que queremos é que todo o mundo que veña de aquí, que veña a facer o que ten que facer. Punto. E, desde logo, que esa población, esa emigración indiscriminada que ven, de calquera maneira, había que regulala. E quen ten que regulala é fundamentalmente o goberno, que é o que ten as competencias. E o goberno moitas veces mira para outro lado. Aquí fai falta emigración? Sí. Fai falta que veña regulada? Sí. Ou vostedes esquécense cando en Suiza iban moitos galegos a Suiza, despois de ir a Hispanoamérica, cando se puxo mal aquilo foron moitos para Suiza e para Europa, pero sobre todo para Suiza. En Suiza ti estabas traballando e cando deixabas de traballar, se en 3 meses non buscabas un novo curro, deportábante, vale? E Suiza vai como un reloj. E non pode ser esa política que fai o PSOE de todo o mundo é bueno, porque todo o mundo non é bueno, hai uns buenos e malos. Ben, rematado isto e aclarado isto, vamos a votar a moción do PSOE. Votemos todos. Non, aquí a espaguiña non é só, hai un problema tamén ca xente que se lle dá subsidios e que despois non queren traballar.
e podían traballar perfectamente. E vostede, como empresario, debería sabelo. Eses 400 euros ás veces fan moito daño, ás veces. Hai quen nos merece, pero outros fan moito daño. Fáltame por votar a alguén. Paco Vilariño, ti non votas? Non, se non queres votar, non votes. Eu non te quero obligar, Non, ese é Alba, pero Alba vota a favor. Ben, votos emitidos 19. Votos en contra... Perdón, votos a favor sí. Perdón, votos a favor. É que pon aquí, xa. Votos a favor 8, mailo de Alba 9. 9 votos a favor, a oposición toda. En contra 11 do Partido Popular. Queda rexeitada. Rogos e preguntas. A quen lle dou a palabra? Paco ten a palabra. Sí, nada, 3 cuestións rápidas. Varios veciños nos dixeron que a fonte do Parque Canino leva casi un ano sen ter auga, sen funcionar. O daqui? Do novo, sí. Entón, non costa nada, obviamente, dotala, se xa ten, se existe a fonte, polo menos dotala dese servizo, que obviamente, para quen leva ali os seus cas, é moi necesario, por lo tanto, que se faga o antes posible. Despois, visto algún decreto que vai a este pleno, a dación de conta deles, eu varias preguntas. Claro, a primeira pregunta é se non hai abogados en Lalín, se hai algunha razón para darlle traballo a abogados de fora de Lalín e sempre os mesmos, que igual é porque os de Lalín, insisto, non temos abogados ou non teñen a capacidade profesional ou intelectual que algúns que non son de Lalín. Outra é, hai algunha razón para contratar sempre os mesmos abogados e abogadas nesta casa e, obviamente, se hai algunha razón para non contratar a sempre os mesmos abogados, non? Eso serían unhas. E despois, outra é se saben algo sobre a demanda do caso Hirgen e do estado de execución da sentenza no que se atopa. E despois dúas para Pablo, que tramitaron o inicio de caducidade da licencia da Sareb e a última tiñan a obrigación de ter tramitado a caducidade de dita licenza. Gracias, Paco. Más preguntas? Tes a palabra, Mario. Grazas. O concelleiro Pablo Areán, logo de escoitar a súa intervención, na que comenzou dicindo que vostede non falaba de nacionalidades e rematou culpando de prácticamente todo da problemática do Álvaro Cunqueiro a presidente do Goberno e a súa política a Pedro Sánchez. Preguntámoslle, en que cambiou a política de fronteiras da que fala desde que estaba Rajoy ata a actualidade? En que? Saben que cambiou? Que agora hai programas humanitarios e programas de acollida. Falaba tamén o concelleiro de Seguridade, Pablo Areán, de desmantelamento dos corpos e forzas de seguridade do Estado, igual que iso decido o desmantelamento da policía local en Lalín, porque cantos efectivos de policía tiña o Concello de Lalín fai 7 anos e cantos ten agora. E agora, un rogo para rematar, que deixen de lado o discurso de odio e o discurso xenófobo e o discurso ultra, porque destos caldos aqueles lodos. Nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias. Perdón, unha última pregunta, perdón. Sí. Voy a preguntar cales van a ser as tarefas de mantemento que por 5º ano consecutivo van manter o Arena pechado 15 días. Respostaremoslle. Ben? O Arena é un gran logro, Mario. Oiches? Ahora botámosle a culpa a Noelia, pobre. Bueno, eu aproveito para felicitar a Noelia como nova concelleira de Deportes. Rafa, ten a palabra. Rafa, ten a palabra. Bueno, a primeira va por aí, me toca, gracias.
Primeiro, o que iba a decir é que eu creo que sería convinte que o alcalde explicase en pleno, se así o tengo ben, o porqué dos cambios... Sí, decía, que creo que sería convinte que o alcalde explicase en pleno o porqué dos cambios do goberno, da súa remodelación. Digo máis que nada por non ter que enterarnos pola prensa ante esta revolución, digamos, en canto ás competencias, o motivo do porqué, digo, porque ao final tamén somos representantes dos veciños e estaría ben que o fixese se así o tenga ben. Despois, trasladar que na seguinte xunta de voceiros, se é posible, eu vou propoñer en nome do meu grupo unha declaración institucional sobre o que está pasando en Gaza. En Gaza. Eu creo que algúns podelle dar... Estamos vendo imaxes estes días de hambruna extrema, de horror extremo, e eu creo que dende a política, ainda que sexamos un concello de 20.000 habitantes, debemos tamén facer forza para parar este xenocidio e que reaccione finalmente a comunidade internacional desta auténtica atrocidade que está facendo co povo gazatí. Despois, en canto a ampliación dos polígonos, xa nos dixo o señor Crespo que imos, creo que dixo literalmente, flipar. Sí. Co que eu podo flipar pa ben e eu pa mal destas cousas, pero bueno. Espero que flipes pa mal, porque senón preocuparíame. O espírito do que dixo parece ser que é positivo, do cal nos congratularemos todos en la LIN nos próximos anos. Decirlle que si tamén se siguen falando coa Consellería das zonas de desenvolvemento acelerado, que creo que se deixou de falar desta posibilidade que a moitos empresarios de la LIN. Tamén te explicarei por que cambiaron as tornas. Vale, digo que parecíanos interesante, pero que non temos información ao respecto. Tuvemos unha reunión con eles e nas condicións que están non vale, pero hai unhas condicións mellores. E despois, para rematar, a mí non me gusta contestar en redes sociais, pero gústame facelo como representante dos veciños, escollido democráticamente, como representante dos veciños, con os cantos votos, ademais, decirles que aquí, non sei se podo falar por todos, pero, bueno, falo polo menos no meu grupo, ninguén se considera que este en ninguna atalaya cando opina sobre cuestións que hai, e non somos clasistas. Aquí representamos exactamente igual ao veciño máis modesto, como o que lle gusta andar en bicicletas, en ocasións incluso algún en bicicletas sin sillín, e como tamén ao maior intelectual que pode haber en este concello, que pode ser o mellor o cronista Quen anda oficial. en bicicleta sin sillín? Sí, estou dicindo por algún amargado existencial en concreto que parece que ten cara de andar... Eu asegurolle que, mire, do coñecemento que teño, ninguén do goberno lle dixemos a usted que andar nunha atalaya. Eu, polo menos, non. É que non me estou referindo... tampouco non. Teño a mellor relación, como sabe, con todos os membros do goberno e non me estou referindo a ningún membro do goberno. Hai referes a onde fora? Estou falando de persoas que opinan sobre representantes públicos legítimamente e a min gústame contestar na sede da soberanía de Lalín, que é o pleno do Concello. Nada máis, moitas gracias. Pensei que te referías a... Non, a ningún do... Miguel Medela ten a palabra. Sí, bueno, pues é un rogo fago yo para que teñan un pouco controlado a empresa a empresa que está facendo os desbroces polo rural, porque, bueno, chegannos de varios sitios pois que non nos están deixando moi ben, que a controlen un pouco. Moi ben. Hai algunha pregunta máis? Pois entón, simplemente dicirlles a Paco Vilariño, porque non que, aínda que llemos contestar no próximo pleno, dicirlle que, mire, o abogado, tema laboral, o abogado que ganou a RPT e que fixo a RPT, cando hai un tema laboral, leva o sel, pero é porque leu que ten o coñecemento da nosa RPT. É o único abogado de fora de la LIN que contratamos, que eu saiba, para temas de laborales. Cando hai as denuncias laborales, el, como fixe repeteu, que sabe. Polo tanto, é por eso, non é por outra cousa. E pon case sempre de axudante del a que nos levaba aquí o asunto que lle daban vostedes, que esta chica que hai aquí, Marta Carballude. Entón, dase en colaboración con el, que é o que levaba a axudar. E logo, así que asegurolle, bueno, a ver, eu digolle por que un abogado de fora. O abogado de fora é porque o que fixo é RPT. Pero é polo RPT. O que digo é que por que hai abogadas neste concello que nunca se lles contrata. Non o sei, haberá que velo, non eu sei. E a Cuiña decirlle que fixo vostede un rogo nada máis empezar. Nada máis empezar fixo un rogo. E non me acordo agora.
No, pero xa está, terminamos. No, pero, dicía eso de... O de? Dos cambios. A ver, está de moda a eficiencia energética. Eu quero eficiencia energética. Entón, pois, trasvasamos deste vaso para este, deste para este, por eu teño un equipo, eu son un entrenador. Entón, ás veces unha persona xoga no medio do campo e outras veces ten que xogar a delantero e ao mellor equivocome, non sei. Eu fago que a mellor das intencións, aseguro yo. A Pincho non lle tocou absolutamente nada neste reparto. Tocoulle o mismo que estaba facendo. Levantamos a sesión.